que xa é o momento de comenzar. Bueno, o primeiro de todo, vedelo aí abaixo, só que é a miña obligación de decilo, que, bueno, este seminario de formación, igual que todos os seminarios, son froito do convenio de colaboración que firmamos ca Consellería de Cultura e Turismo, sobre todo, que forma parte desas medidas para reactivar o sector turístico, dende o apoio á promoción do colectivo de guías de turismo, do apoio á formación e, sobre todo, a crear medidas higiénico-sanitarias viables, etcétera, etcétera. Todos esos convenios xa o tedes, e isto forma parte deso. Por eso, está aberto a todo o mundo, xa o sabedes, de feito, sempre o publicitamos desta maneira. Un exemplo, é dicir, nos xa levamos máis de 300 persoas formadas, hoxe teníamos 70, están abertos a todo o mundo. Como ben sabedes, de feito, hoxe, por exemplo, o 70% dos participantes non sodes membros da API, evidentemente, porque, como decía, e nunca me cansarei de repetirlo, é o momento de estar unidos, é o momento de loitar polos nosos intereses, loitar, sobre todo, porque non se esquezan de nós. Hoxe parece que temos unha boa noticia tamén, que xa por fin se chegaron a un acordo para a prórroga de ERTES, aqueles que traballedes nunha empresa, e, sobre todo, para os que teñades solicitado, como, por exemplo, no caso, o cese de actividade, pola reducción de facturación, por lo tanto, parece ser, mañá será no BOE, hai que facerlle caso só ao BOE, non vos esquezades deso, pero parece que mañá se sabe o BOE que, polo menos, ata finais de setembro, imos ter ese apoio do goberno tamén. Seguimos loitando, que sepades que seguimos loitando en Madrid tamén para non cotizar a Seguridade Social no caso de que non teñamos ingresos, porque es ante traballo cero, cotas cero, esa nosa reivindicación tamén en todo este confinamento, por lo tanto estamos loitando sempre, incluso a nivel europeo, gracias á Federación Europea da que formamos parte, a nivel nacional, evidentemente, que foi como conseguimos todo isto. Pero, bueno, que vos vou decir? Que non sepades, tedes o acceso aos medios para velo todo e, polo tanto, vamos a empezar porque, ahora sí, nos primeiros seminarios non o podíamos decir, pero ahora sí que podemos decir que entramos nunha nova realidade. Ahora o que se trata, sobre todo para nós, é enfrontarnos ao reto de facer de Galicia un destino seguro, porque iso é o máis importante. Ides ver que todas as medidas que vos vou a presentar hoxe, con isto non estou dicindo nada novo. Realmente son cousas lógicas, son cousas evidentemente de senso común, que realmente cando vexades que non estamos amosando nada que non superamos. Simplemente é o que queremos é que nos mentalicemos todos, os compañeiros, sobre todo os guías de turismo, que nos mentalicemos que se falla un, fallamos todos. Eso é o máis importante, porque o éxito nesta campaña turista, nesta carreira turística, o éxito é conseguir que fagamos de Galicia un destino seguro e poder presumir de Galicia como destino seguro. E se colaboramos, se contribuímos, e se lle amosamos aos nosos clientes que estamos formados, que estamos preparados, e que o noso interés é que todo salga correcto, pois aí onde vamos a conseguir que veña máis xente e intentar sair o antes posible de todo isto. Por iso é o máis importante, estar loitando polo que é noso, vamos a decir, polos turistas, que ao fin e ao cabo é o que máis nos vai afectar. Por iso vou non repetir moitas veces. Temos que entre todos, e só entre todos, podemos facer de Galicia un destino seguro e o máis importante, non vos esquezades nunca que se falla un, fallamos todos. O sentido común é o máis importante e por iso sempre falamos dese sentidiño, que é o término que usaron dende a Consellería tamén para mentalizarnos, da Consellería de Sanidade, para mentalizarnos que todo é sentido común. Veredes que vamos a falar sempre do mismo, da distancia social, que xa sabemos que temos que ter unha distancia social, que temos que cumplir sempre os 2 metros de distancia, aínda que, como xa sabedes, foi modificándose todo e agora, por lei, temos 1,5 metros, pero, bueno, eu falarei sempre de 2 metros na distancia social, temos que evitar o contacto físico, o saúdo físico, eso xa sabemos tamén, temos que usar mascarillas sempre que non podamos cumprir a distancia social exixida polo goberno, que é de 1,5 metros.
Pero, evidentemente, como vou a seguir insistindo, eu falarei sempre dos 2 metros. Pero se non podemos manter esa distancia en exteriores, temos que empregar sempre o uso de máscara, en interiores, evidentemente, en espacios reducidos, e aí sí que tamén sempre será obrigatoria. Eu de todas son dos que digo que non nos costa nada a hora de desempeñar o noso traballo, de independientemente de que manteñamos as distancias ou non, usalas, porque usando a máscara temos tamén mostramos aos nosos clientes que temos interés en cumprir unhas normas higiénicas, que queremos evitar o máximo posible as partículas coas que se desprende, coas que se contaxia o virus, que se vamos a ver despois, e sobre todo eso o máis importante. Por eso son un dos grandes das persoas que diría que exixería o uso continuo de máscara. Importante, falaremos despois diso tamén despois. Cando falo de máscaras, non falo de pantallas. Un momento, en principio, a veces por prisa, a veces por desinformación, vimos algún compañero que aparecía solo ca mampara, solo con esas pantallas bueno, iba a decir de PVC, que non son de PVC, pero bueno, sabes a que me refiro. A pantalla que vai por diante da cara é sin mascarilla. Lembrade sempre, a pantalla protectora, eso é simplemente un complemento á mascarilla. Mais que nada, porque agora sí que xa está demostrado que non evita a transmisión, e, polo tanto, podemos empregar pantallas, pero sempre acompañadas da mascarilla. Eso é importantísimo. Por eso, a veces, a falta de información a todos nos fai ter a veces unha serie de erros que evidentemente non facemos aposta. Despois, claro, sempre se falaba de que facer cos nosos clientes que teñen deficiencias, que son sordomudos, por exemplo, como poden ler os nosos labios. Pois, home, gracias a Dios, como xa sabedes, agora temos unha serie de pantallas tamén que serían transparentes á altura da boca, e, polo tanto, eso permitiría que esa xente nos escoitara. Claro, non sei se se empañaron ou non, máis que nada porque non as usei nunca, pero que se empañen, que despois non permita a lectura de labios, pero sería unha forma de intentar que esas persoas que teñen que ler nosos labios que o podan facer. E, se non, a distancia de seguridade, os 2 metros, e punto. Evitar riscos innecesarios, eso é máis importante. Eso é de sentido común. De non vivir o límite, sino simplemente de ter uns protocolos pensados, unha forma de actuar pensada, e simplemente con un pouco de sentido común, evitando riscos innecesarios, pois vamos a facer de Galicia un destino seguro. Xa sabedes que é importante. Colaborar e cooperar. Eso sempre o dixen. Non é o momento. Levo dicindo desde o principio, levo dicindo desde marzo. Xa non é o momento de intentar pisar a ninguén, de actuar en contra de ninguén, porque se non colaboramos entre os uns e os outros, e se non cooperamos uns cos outros no medio das visitas, cando fagamos as visitas polas cidades, dificilmente vamos a conseguir sair desto. Por lo tanto, eso é máis importante, que cooperemos entre todos, porque, ao fin e ao cabo, todos estamos no mismo, ao fin e ao cabo, ninguén ten nada que gañar con toda esta crise, e, polo tanto, intentarse aproveitar de todo eso, eu personalmente non lle vexo moito sentido. Por lo tanto, vamos a olvidarnos dos piques e das rencillas que podamos ter entre uns e outros, e cando estemos traballando, cando estemos cos nosos clientes, e movéndonos polas cidades, a veces máis reducidas, a veces máis amplias, sempre colaborando cos compañeros e as compañeiras, porque eso é o éxito asegurado. E despois, sempre, adaptar todas estas normas das que vamos a falar, de certa maneira, adaptalas á nosa realidade. Pode saber que hai moitas veces que os expertos tamén recomendan cousas, pero eles non son conscientes de cal é a nosa realidade. Por lo tanto, moitas veces, sempre sen evitar riscos, temos que adaptar todo iso. Pero, bueno, de onde xurdiu todo isto? Pois, evidentemente, dos protocolos dos conocidos como protocolos ICTE. Nun primeiro momento, houve unha reunión de todos os conselleiros de todas as comunidades autónomas de España, e foi nese momento onde estaban decidindo, eso foi xa a altura de, máis ou menos, casi finais de mar, principios de abril. Foi aí onde decidiron que sí, que teníamos que elaborar uns protocolos únicos para toda España. A idea, a verdade, que era maravillosa, unirse entre todos, facer un protocolo único para toda España, e falaban de hoteles, falaban de campings, falaban de restaurantes, de cafeterías, pero que ninguén falou nunca dos guías de turismo. E os guías de turismo estamos aí. Somos, en principio, temos máis de 8.000 familias as que viven en toda España desto, polo menos dos oficiais, que son os que poderíamos controlar. Vamos a falar sempre
de credenciais emitidas, porque moitas das credenciais emitidas nunca chegan a usarse. Todos coñecemos compañeros que tenen carne de guía, pero que nunca chegaron a exercer, evidentemente. Entran nun cómputo, pero bueno, non podríamos incluso a veces incluílos no cómputo real. Pero aí foi cando presionamos, foi cando de repente, por unha chamada de APIP Galicia, teño que decirlo tamén, foi cando decimos por que nunca se fala dos guías de turismo. Viñemos de sufrir xa a ignorancia que nos fixeron a hora de, no primeiro Real Decreto, cando se fixo un listado dos Códigos Nacionales de Actividades Empresariales, nese listado de xente que non podía traballar, ese listado que se tomara demais como base para pagar nas mutuas o cese de actividade, a reducción de facturación do 75%, etcétera, etcétera, pois aí tampouco aparecíamos nós. E chegou un momento que xa tiñamos que estoupar. E foi cando dixemos, nós estamos aquí, e nós somos os embaixadores do turismo. Por lo tanto, somos os embaixadores da nosa terra e, por lo tanto, tedes que pensar tamén en nós. E foi aí cando decidiron facer o Manual ICTE. A quen lle tocou a organización do Manual ICTE? Pois a este que vos fala. Por eso estou aquí, non por outra cousa. Eu non son nin médico, nin experto en sanidade, nin en higiene laboral, simplemente fui un dos artelladores dese protocolo ICTE. Tocoume organizar un comité de expertos que eso sí que tiña ben claro, que era onde estiveran contempladas todas as peculiaridades do turismo en España. Porque non é o mesmo turismo aquí no norte, o turismo da España Verde, o turismo das grandes cidades de España, o turismo das illas, como o turismo, por exemplo, das Baleares, o turismo de todo o Mediterráneo, do Levante. E, polo tanto, o que fixemos foi, en colaboración con a Federación de asociacións de guías de turismo de España, que a CEFAPIT, pois organizamos, pusemos en contacto con eles, nós somos socios fundadores tamén desa federación, e fixemos un comité onde estaba 5 personas para intentar traballar o máximo posible, porque tiñamos 4 días para facer todo isto, e 4 noites tamén, que eso foi duro. Pero, bueno, conseguímoslo facer, fixémoslo, a idea era crear un sello, crear todo, e de repente pasou o que pasou, supoño que xa estaréis todos informados, foi cando algunha que outra comunidade empezouse a desmarcar de todo ese proceso unitario que estaba que conseguiremos facer en toda España, independientemente do partido político no que estaba. Cales foron os primeiros en desmarcarse? Evidentemente, con matiz político, pero bueno, aí non vamos a profundizar. Murcia, Galicia e Andalucía comenzaban a falar de que nos vamos, e fixeron os seus protocolos, os seus manuais de guías, manual de boas prácticas propio. Pero sempre o digo, é dicir, Galicia, Murcia, agora son moitísimas máis comunidades, e non o fixeron por mal, supoño, e non fixeron nada distinto. Simplemente fixeron, pois eso, unha adaptación, no noso caso, unha traducción, para que enganarnos, añadindo un par de cousiñas máis, pero unha traducción do que xa existía, do protocolo ICTE. Por lo tanto, todas estas medidas están baseadas nunha cousa, que nas indicacións da Organización Mundial da Saúde, da OMS, dos protocolos do ICTE e as normas, sobre todo, eso máis importante, as normas do Ministerio de Saúde. Porque eso que vai a misa. O que digo o Ministerio de Saúde, eso é realmente o que se considera como a norma. Porque todo, vamos a falar hoxe, todo é de lóxico, pero de libre cumplimento. Non hai ninguna norma que nos obrigue a cumprir todo o que vou falar. Por eso hai que distinguir sempre dúas cousas. O que o libre e lóxico cumplimento, protocolo o manual de boas prácticas, no caso galego, chamalle X, no caso de outras comunidades, e outra cousa é o que di o BOE. Eso sí que é unha norma. O BOE, o Boletín Oficial do Estado, dá a norma. É dicir, o Ministerio de Saúde publica no BOE as normas e os protocolos, as normas a seguir. Eso é que é de obrigatorio cumplimento, que par de cousas. No noso caso, xa sabedes que, por exemplo, o de nestos momentos, grupos de ata 25 persoas, e, sobre todo, o de manter a distancia, desde se non podemos manter a distancia de seguridade, pois o que estaría sería o uso obrigatorio de mascarillas. Eso sería o que é realmente a norma. Vale, por eso eu sempre digo que o BOE dá a norma e os protocolos, manuais de boas prácticas, os manuais de recomendacións das comunidades autónomas baséanse nesa norma. Todos, iso é o máis importante, de un a outro, de Galicia ata
ata Andalucía, todos foron elaborados por comités de expertos en colaboración cos axentes implicados. Neste caso, connosco. Había moitas cousas que non estaban previstas e que nos conseguimos que engadiran e outras que queríamos que se incluíran e que ao final non puderon ser, por motivos legais, non puderon ser incluídos nesos protocolos. Pero iso é máis importante. E o que é máis importante todavía é a evolución. Polo tanto, eu vou insistir moito nesto tamén. Temos que informarnos e temos que actualizarnos continuamente. Vou poñer un exemplo. Dende que empezamos a facer estes cursos de formación ata ahora, foron cambiando algunhas normas. Por exemplo, a distancia. De 1,5 metros de separación e distancia social, vamos a chamarlle así, aos primeiros 2 metros dos que se falaban. Evidentemente, eu quero ver, falo a título personal, tamén que aí hai un interese económico. Unha barra dun bar cabe máis xente a 1,5 que a 2. E por iso, moitas veces, por eso, os intereses económicos prevalecen sobre a seguridade da poboación. Pero, bueno, o importante é que teñamos a máscara posta, porque así sí que vamos a conseguir, sobre todo, non transmitir, porque a máscara o que sirve para que non transmitamos nós. Eso é máis importante, porque podemos ser asintomáticos, podemos padecelo todavía e non ter síntomas. E o máis importante, eso, hasta que chega o proceso onde somos conscientes de que o temos, se todos tiveremos a mascarilla posta, nunca vamos, bueno, na gran maioría, no 99% dos casos, conseguiríamos non transmitilo. Por eso, pero bueno, lembrade, isto é moi importante, isto é o voso compromiso. A enfermidade evoluciona, as normas cambian, e as medidas preventivas van cambiando, van mutando tamén. Polo tanto, a nosa obriga é formarnos e informarnos. Nunha primeira fase estamos colaborando, estamos axudando a transmitir todas estas peculiaridades da enfermidade, pero agora, a partir de agora, a medida que vai evolucionando, evidentemente, nos medios de comunicación, nas prensas, nas redes sociais, todo se vai actualizando, pero a partir de agora xa non tedes excusa, porque hai unha cosa moi importante, que se aplica a isto e se aplica a todas as leis, que o descoñecemento non exonera do cumprimento. Por lo tanto, a vosa obriga é informarse e actualizarse. Pero a nosa obriga é tamén como profesionais que somos, porque somos profesionais, non vos esquezades, é informar e actuar. No caso de que vexamos que hai algo que é extraño no noso grupo, que alguén pode presentar síntomas, ou que incluso nós mesmos podemos ter esos síntomas, ou que en algún lugar existe algún protocolo que non sería o correcto, a nosa obriga é informar. Temos unhos teléfonos, falaremos despois desos teléfonos, donde as 24 horas do día, algunhas en horario de oficina, tedes acceso para poder informar sobre peculiaridades que vades vendo no desenvolvemento da vosa actividade ou no desenvolvemento das actividades de outros colectivos. Eso é máis importante, informarse, actuar e actuar sobre todo. Eso por unha parte. E as medidas. Sobre todo, sempre as medidas moi claras. Que medidas temos que implementar? Que medidas temos que facer antes de que comeza a nosa actividade? Porque temos que ter un proceso de preparación. Ese proceso de preparación é, por exemplo, o que estamos facendo agora. Pues, informarnos e formarnos tamén sobre cales son as peculiaridades desta enfermidade en relación con o noso colectivo. Garantir unha distancia de seguridade, eso é o básico. A higiene e a limpieza. Xa sabedes que mantendo unha distancia, usando mascarillas e lavando as mãos continuamente ou higienizando as mãos continuamente, pois temos prácticamente a batalla toda ganada. Protexernos persoalmente, xestionar os residuos que xeramos con toda esta pandemia e, sobre todo, actuar, saber como temos que actuar se temos sospeita de da COVID-19 en nós mesmos ou nos nosos clientes. Pero, bueno, o problema do noso sector é, por unha parte, como sabedes, organizamos moitos foros onde falamos entre todos. Hai pouco organizamos un foro onde nos xuntamos os compañeros de turismo activo, os compañeros de turismo de natureza, as guías, por exemplo, os guías de turismo das illas do Parque Nacional Illas Atlánticas, aí fomos falando da nosa problemática, igual que como xestores de turismo. E, por exemplo, eu aí foi cando de repente me din conta que, eu pensaba que non era complicadísimo, pero hai colectivos que o teñen máis complicado. Evidentemente, todo o mundo ten as súas peculiaridades. No caso, por exemplo, no
do colectivo de turismo activo, imaginadevos a complexidade de ter que desinfectar todo o instrumental que utilizan. Pois eso, desde unha piragua de rafting, as cordas, os neoprenos, que materiales utilizar para que non se fastidie o neopreno, máis que nada porque os neoprenos son carísimos. Imaginadevos unha empresa desas tivera que andar costeándose novos neoprenos para os seus clientes varias veces durante a temporada. Aí daste conta que realmente todo o mundo ten que ter uns protocolos moi claros de actuación. Nós, o que temos que ter claro, sobre todo, non é só o noso protocolo de actuación. Nós o que temos que ter claro é tamén os protocolos de actuacións de toda a logística que xira en torno á nosa profesión. Por eso, tedes aquí, pois, máis ou menos todo o que incide directamente na nosa profesión. Hai moitos máis, evidentemente, pero esos serían quizás os máis cotidianos. Os hotéis, os autobuses, as oficinas de turismo, bares e restaurantes, terminais de avión, de aeroportos ou tren, por exemplo, e os museos tamén, que eso é tal. Por exemplo, os hotéis. Algo moi importante, sobre todo, é claro que é o que vamos a facer, como temos que actuar cada vez que vayamos. Polo tanto, temos que prepararnos. Moitas veces, moito do noso traballo se desenvolve única e exclusivamente recibindo os clientes nun punto en concreto, facendo unha visita a unha cidade ou a un monumento en concreto e, tras un par de horas ou máis, pois o que facemos é despedirnos desos clientes. Eso por unha parte. Por outra parte, moitas veces, eso forma parte tamén do noso traballo, pois a veces traballamos en circuitos, a xornada laboral ou esas nosas competencias duran pois, a mellor dunha fin de semana, e aí onde temos que ir tamén cos clientes aos hotéis. E aí é onde empeza tamén a nosa preparación. Prepararnos. Cando teñamos, porque os listados de hotéis sempre os temos diante, os nosos, os emisores, porque xa sabedes que un guía de turismo non pode organizar unha excursión, refiro un paquete turístico, eso é labor, seamos sempre solidarios co resto dos colectivos, eso é unha labor, sería unha labor de axentes de viaxes, que son os que poden preparar todos os paquetes turísticos. Bueno, a que quero dicir con todo isto? Que recibimos un listado de xente, un listado de hoteles, pois o noso traballo, a nosa profesionalidade radicaría en saber como funciona ese hotel. Pues, por exemplo, como está distribuída a recepción, onde están os ascensores, onde teñen dispensadores, se os teñen, os teñen que ter, pero onde teñen os dispensadores de solución hidroalcohólica, é dicir, onde están os cuartos de baños xerais, onde estarían as plantas e todo isto. Por que digo todo isto? Para poder informar aos nosos clientes antes de entrar no establecemento. Evidentemente, temos que falar ca recepción para dicir, pois o grupo X vai chegar a tal hora e a recepción nos confirmará se podemos chegar ou non. Antes, supoño que vos estades acostumbrados, xa sabedes, antes podíamos chegar de repente a recepción e nos atopábamos con máis compañeros e con máis grupos. En hoteles grandes, evidentemente, con máis de 200 plazas ou con 100, pois eso soía pasar pois moitas veces, porque sempre temos máis ou menos as mesmas horas de saída e as mesmas horas de entrada normalmente. Eso rematou, eso xa non o podemos facer. Por lo tanto, porque o que temos que evitar o máximo é as concentracións de xente innecesaria. Non da xente innecesaria, senón as concentracións innecesarias de xente. Eso é o máis importante. Por lo tanto, preguntamos á recepción, quero chegar ás 5 da tarde, eles diránme, pois podes, non hai ninguén, e o que teño que facer eu, o que debería facer eu, sempre en colaboración co aloxamento, porque os hotéis ten o seu propio protocolo é acceder primeiro eu mesmo ao hotel, que me den todas as chaves, eu poder repartir esas chaves no autobús, porque desa forma podemos facer unha entrada no hotel de forma escalonada. Xa sabedes que os ascensores e todo non se poden compartir como se compartían antes, aunque neste caso falamos dun colectivo que viaxe sempre xunto, pero temos que evitar, outra vez, esas concentracións innecesarias. E, polo tanto, pois se vamos informando os nosos clientes no autobús de aquí teñen as súas habitacións, agora vamos a acceder, pois as primeiras saídas, as primeiras persoas poden descender do autobús, poden recoller o seu equipaxe, que xa estará fora preparado, moitas veces, pois, collen o seu equipaxe e van accedendo de forma escalonada. Eso é máis importante.
teñen os salóns de ceas, de bufete, de almorzos na primeira planta, os ascensores están entrando á esquerda, se precisaron un baño de uso inmediato antes de chegar aos seus cuartos, pois teñen ao fondo á esquerda, teñen dispensadores de alcohol, sobre todo que vexan os clientes que o temos todo controlado. E desa maneira, se eles teñen toda esa información, saben perfectamente a onde se teñen que dirixir e non se van a cruzar os uns cos outros. Por iso é importante que coñezamos os puntos sensibles e o protocolo dos propios hoteles a hora de acceder a todo este hotel, por exemplo. Eso é o máis importante. Isto por unha parte. Unha das cousas nas que traballamos máis vai ser no propio autobús. Sabedes que ao final ganaron a batalla, xusta considero, ganaron a batalla que foi a de que se permita que o 100% do autobús, argumento das empresas de hoteles, evidentemente, de autocares, que o que decían era eso, que se un avión vai cheo, porque non vai un autobús? Aí non vamos a entrar, porque é en principio unha decisión que non nos tocaba a nós, pero bueno, o que se trata é ter a xente sempre ben organizada. Polo tanto, nun autobús, o que sí que tedes que ter claro é os protocolos de acceso e saída. Intentar sempre organizar. Un autobús ten 2 portas, evidentemente, isto sempre en cooperación, porque de feito hai un protocolo que di que só se pode empregar a porta traseira do autobús, pero vos sabedes que a porta traseira é unha das máis incómodas de acceder, sobre todo para persoas que teñen problemas de mobilidade ou son de idade avanzada, esas escaleiras que son empinadas non son nada sinxelas. Por lo tanto, sempre en colaboración co jefe, que neste caso é o chofer do autobús, tedes que establecer ese protocolo de acceso e saída. Como vamos a acceder? As butacas están numeradas, por lo tanto, é moi fácil decir, pois van entrando os primeiros, e así, uns por unha porta, outros pola outra e tal. Cesta de transporte. Que é a cesta de transporte? É o que se chamou de toda a vida o transportín. Lembrade que nós, os guías, sempre tiñamos, a veces incluso nos obligaban, a ter que usar o asento de adiante, o asento do guía, do chofer, a beira do conductor, que é un asente realmente, pois é un asente moi que non é higiénicamente viable nestes momentos. Por que? Porque ese asento, o transportín, está situado nun acceso ao autobús e, polo tanto, sería unha parte, unha zona do autobús onde todo o mundo vai tocando a medida que vai accedendo ao autobús. E, polo tanto, o que sí que conseguimos é que non aparece no ICTE, pero sí que conseguimos no Manual de Boas Prácticas da Xunta, é que se deixe, que se intente sempre, se recomenda que os 2 primeiros asentos da cabina, da parte superior, estean sempre reservados para nós. Con eso, evitamos tamén un contacto directo co compañeiro, co chofer, que teríamos que ir sentados un ao lado do outro, e de outra maneira tamén evitamos ter que estar sentado nesa parte conflictiva, nese acceso ao autobús. O salpicadero, onde está a nevera, sempre se toca, e teríamos que estar continuamente desinfectando cada vez que entrara ou saíra alguén. Por lo tanto, eso aparece xa recomendado e xa podedes exixilo no desempeño das vosas funcións, que vos, como seguides os protocolos de boas prácticas e de higiene no traballo contra a COVID-19, pois, polo tanto, podedes exixir, porque é iso que podemos facer todos, evidentemente que se reserven as 2 primeiras plazas. E desta maneira, imos conseguir tamén que os propios axentes de viaxes, que a hora de vender as prazas, que intenten deixar sempre as 2 primeiras libres. Mais que nada é por seguridade. Pero isto xa vende antes da época pre-COVID, pandemia, que cantos compañeiros tiveron moitísimos problemas e teñen moitísimos problemas de piel por estar nunha parte onde inciden os raios do sol continuamente. Pensade nos compañeiros, nos guías acompañantes, que moitas veces nós mesmos incluso facemos de guías acompañantes, cantas horas temos que pasar moitas veces nesa lupa de cristal. Eso para a piel é completamente nocivo. En caso de accidente de choque frontal, o que está máis desprotegido de todos seríamos os que vamos sentados nese asiento. E incluso ese asiento, lembrade, está feito para persoal da empresa. E nós non somos personal da empresa. Nós traballamos neses momentos con esa empresa. Por lo tanto, non coñecemos os protocolos de emerxencia dese autobús. E, por lo tanto, ten pasado, xa temos varios casos a nivel nacional. De feito, nos apoiamos esos casos ante os tribunais como confederación, porque iso tamén é labor
da Federación Española apoiar o colectivo. Pois, ante os tribunais apoiamos a esos compañeiros onde as propias aseguradoras non querían pagarlle a indemnización polo feito de ir sentados nun asiento incorrecto. Hai compañías que sí que aceptan, pero evidentemente xa sabedes como son moitas veces as propias aseguradoras que van a intentar facer o máximo posible por non pagar. E algunha intentouno e ao final custou moitos cartos e moito tempo, pero conseguimos que ese compañeiro non quedara desprotegido. Que quero dicir con todo isto? O problema ven de atrás. Por lo tanto, agora xa aparece por escrito nun manual de boas prácticas. Non é o BOE, xa o sei, pero polo menos aparece escrito e temos tamén unha base para poder exixir aos que queirades ir sentados nos asientos, nos 2 primeiros asientos do autobús e non na cesta de transporte. É importante que os nosos clientes no autobús sempre usen o mesmo asiento, que teñan sempre o mesmo asento, ou que teñan un asento fixo en toda a viaxe. Eu non sei como acabarán funcionando, pero supoño que acabarán numerando todos os asentos, que son máis importante, para que os clientes sempre se senten no mismo. Lembrade, o micro é moi importante, porque o micro, en principio, é a nosa arma de traballo, e o micro pode ser un foco de contaminación, de verdad, a ter moi en conta. Por lo tanto, é importante, supoño que as empresas de autobuses o terán, poderemos exixilo, evidentemente, nós, como traballadores, dentro dese autobús, que teñen unha funda. Esa funda que sexa intercambiable, sabedes moitas veces co organizador, a veces o chofer, sobre todo se é turismo estranxeiro, moitas veces o tour líder do grupo, pois emprega o micro. Cada vez que se emprega o micro desinfectalo, sobre todo. Existen capuchóns de usar e tirar, evidentemente, existen sprays, un spray, alcohol en spray, que sirve para desinfectar perfectamente todo o instrumental, en este caso, o instrumental do micro, porque evidentemente o micro non lle podemos aplicar alcohol, máis que nada porque nos quedaríamos posiblemente sin micro. Pero eso, fundas para os micros, e sobre todo tamén higienizar todo isto. Ter uns protocolos de limpieza. Un autobús ten que ser desinfectado continuamente, pero ao final da xornada, que é un traballo evidentemente que se lle suma moito os compañeiros, os choferes, xa sabedes que eles teñen un traballo, unha xornada que é bastante máis longa que a nosa, porque non só están conducindo todo o día, sino que ao final do día teñen que limpiar e acceder, pois agora supoño que incluso a maiores serán eles os que se teñen que encargar de higienizar, desinfectar o autobús, porque ao final da xornada o autobús tense que desinfectar completamente. Que eso é algo que temos que ter en conta e algo que nós temos que podemos controlar. É dicir, nós podemos pedirlle ao compañeiro, ao chofer, que nos explique cal é o protocolo que utiliza para informar en todo momento ás persoas que nos contrataron si ese medio de transporte cumple as normas ou non. A nosa labor é informar, de forma parte. Non somos policías de nada. De hecho, non somos policías de nada, que é importante, pero... No sé, yo elegía. Ángela Vázquez, si podes apagar o micro, por favor. Ben, gracias. Eso por un lado. Ben, eso despois, os protocolos de limpieza e non empregar os aseos. Eso no referente aos autobuses. Oficinas de turismo. Tamén ten que reestructurar todo o concepto, se acabou todo o folletaje, todos esos papeles que están á disposición dos clientes. A partir de agora, o número, o persoal, por eso reducen moitísimo os seus horarios tamén, o persoal nas oficinas de turismo estáse reducindo, porque non poden estar tantos xuntos, porque teñen que manter un espacio de seguridade no seu posto de traballo, e os folletos, os planos de cidades, por exemplo, sempre se facilitaban aos nosos clientes, pois xa non estarán a disposición deles, sino que terán que solicitalo sempre ao personal. E todo o que se dá nunca pode volver. Por que se eliminan todos esos folletos? Para evitar a posibilidade de que alguén toque o folleto e o volva a poñer ali, contaminado, posiblemente contaminado. Por eso se eliminaron todos esos paneles de flyers e todo isto. A partir de agora todo funcionará mediante apps, mediante publicidade virtual, os folletos siguen estando aí, pero nunca serán de uso compartido, evidentemente. Iso é algo que temos que ter en conta. Por lo tanto, a partir de agora, sempre que querades usar os servizos dunha oficina de turismo, cando esteades con un grupo, pois pensade, entrade vos, pedide os planos, repartido os planos, pero os planos que sobren non poden volver. Eso é o máis importante. Por eso, pedide sempre un número xusto de planos,
O plano non deixa de ser tamén contaminación ambiental. Eu sempre lle digo aos meus clientes, pois un por parella, un por habitación, o que considere que non o necesita, que non o colla, porque realmente moitas veces un plano por parella é máis que suficiente. Evitamos impresións innecesarias, papel innecesario, evitamos unha contaminación innecesaria. Eso é tamén importante, eso tamén que pensemos nós tamén no medio ambiente. Eso sería a forma que temos para xestionar os grupos, intentar que só unha persona entre nas oficinas. Bares e restaurantes, porque tamén os usamos, claro. Por unha parte, un shock que vai a supoñer a moitos dos nosos clientes é que xa desaparece por un momento o famoso buffet e o autoservizo. A partir de agora será o autoservicio asistido. Que quere dicir eso? Todo susceptible de que cambie, sempre o digo, evidentemente, é que, pois eso, todo estará posto en porcións individuais, normalmente todo estará detrás dunhas pantallas e, na maioría dos casos, unha persoa será que nos dé pois ese bol de froita, ese bol cos huevos, etc. Todo ese tipo de material será asistido por persoal do propio hotel. É dicir, por eso, moitos sitios, todos os bufés, no concepto clásico da palabra, desaparecen e pasan a ser autoservicios asistidos. Nesta parte, por exemplo, no que se refire a hotéis, incluso a restaurantes, é onde tamén temos que ter nós moito cuidado. Ata agora, o que solíamos facer sempre, polo menos eu, o que facíamos era o típico, decir, bueno, o almorzo comeza ás 7 da mañán e remata ás 11. Nos quedamos ás 9 para comenzar a visita nesta localidade. Vale. Pero a partir de agora, para evitar masificacións en salas, evitar excesos de xente ou aforos non permitidos, posiblemente cada grupo recibirá unha hora en concreto. E, polo tanto, teremos que facer a nosa actividade, as nosas visitas, en función desos accesos, desos horarios, as quendas que lle poda dar o hotel ou o restaurante aos nosos clientes. É algo que temos que tamén ter en conta a hora de desarrollar na cabeza como vai ser a nosa visita. E contar sempre con esos imprevistos. Moitas veces, eso de ter varias visitas nun día, intentamos sempre solapalas todas, tedo cuidado a partir da hora, sobre todo nas primeiras horas da mañán, porque a mellor os vosos clientes non poden sair do hotel ás 8 da mañán e teñen que sair ás 10. Por eso, ese tipo de cosas tedos que ter tamén moi en conta. Temos que, igual que os hotéis, temos que coñecer os bares e os restaurantes. Por que? Porque antes de entrar no establecemento, dicir os clientes, a nosa mesa está situada entrando á dereita, porque o cliente xa non pode facer o que facían antes, ir correndo, coller unha silla, sentome aquí, non, ahora esta xa non a quero, non, ahora, como se diría mellor nas partidas de cartas, carta na mesa queda presa. E, polo tanto, no momento que eu collo un asiento ou toco un asiento, non vai quedar remedio que quedarme nese punto. Por lo tanto, unha entrada escalonada, distribuindo a xente de forma ordenada, escalonada, xa sei o que está despensando, todos os caos, sobre todo se falamos de turistas, turistas de España ou dos países do sur, que somos todos un pouco máis caóticos en todo isto, todo eso se acabou. Ahora todos como ovelliñas, entrando, pin, pin, numerando, para eso, para evitar o máximo posible o contacto con outras partes do restaurante ou da mesa dos nosos clientes innecesarias. Por eso, informarnos de onde están as localizacións, a nosa mesa, a silla, o cuarto de baño, a entrada e saída, e todo eso para informar aos nosos clientes. E o máis importante, sempre, traballade sempre, porque aí vai o noso éxito, tamén o éxito do noso propio traballo, vai en traballar con xente profesional, con xente que ten protocolos activos, é dicir, temos que priorizar proveedores seguros. Esos restaurantes que sabemos que se toman todo isto en serio. Isto non é simplemente unha moda e que, bueno, vamos facer iso que total non pasa nada, que hasta ahora nunca pasou nada. Ou, bueno, a típica frase de eu fixo en toda a vida así. Isto se acabou porque en toda a vida empeza agora outra vez de novo. Iso que temos que ter claro. Sobre todo, priorizar proveedores seguros, restaurantes, bares, hotéis e todo isto, que teñan protocolos activos e protocolos que estén actualizados. Eso é o máis importante. Outra parte moi fundamental do noso traballo é, evidentemente, tamén os protocolos de benvida, cando temos que facer os transfers desde o aeroporto.
E o que temos que falar é previamente con o noso cliente. Cando é unha familia non hai problema. A familia vive xunta, convive xunta e, polo tanto, poden acceder todos xuntos e podemos montar grupo. Poden montar grupo, porque a nosa seguridade é distinta, pero poden montar grupo e non hai problema. Pero cando é, por exemplo, clientes de catálogo, de viaxes de catálogo, ou clientes que non se coñecen, eles van saindo do aeroporto en función nas que se vai dando as maletas. Moitas veces tendíamos a concentrarlos todos na terminal do aeroporto e unha vez que estivera todo o mundo, pois o que facíamos era acceder ao autobús ou ao medio de transporte que estivera a nosa disposición. Todo isto rematouse tamén. A partir de agora, tedes que saber onde está o autobús localizado, tedes que ir enviando aos clientes a medida que van chegando ao autobús, que vayan accedendo, eso, vamos a facer todo de forma escalonada. E todo isto só se consigue elaborando un protocolo de benvida, pensando vos previamente como tedes que organizar todo este tipo de actividades. Por iso é moi importante que coñezades sempre as instalacións dos puertos, aeropuertos ou estacións cas que vades a traballar. E por iso temos que evitar as concentracións dos nosos clientes e aí temos que saber onde están as darse nos autobuses para poder enviálos a esos lugares. E despois unha parte importantísima do noso traballo, importantísima de noso traballo, é sobre todo os museos. Sabedes que é realmente no que máis traballamos nas distintas cidades. Por lo tanto, ven sendo o mismo. Previamente, coñecer o museo e deseñar un protocolo de acceso. Como entramos, como son as salas, que salas podemos empregar, que salas non. Cas entradas non hai problema, porque prácticamente todos os museos sempre tiveron, nos últimos anos, tiveron sempre entradas virtuais, porque o que se trata, sobre todo, é non dar posibilidade de intercambio de cromos. Me refiero ás entradas, etc. Eso vai ser o máis importante. Temos que evitar nos museos, de aí, por eso temos que coñecelos, as salas ou os espazos reducidos. Por lo tanto, temos que explicar o máximo que poidamos en amplios espacios e despois, sobre todo, se o museo está diseñado de unha forma, pois eso, con salas máis pequenas, invitar a un percorrido autónomo. Hai museos, pois eso, se me entra ahora na cabeza, pois o Museo de Arte Contemporánea de Santiago, edificio moderno, amplios espacios, aí non teríamos prácticamente problemas agora de facer as nosas visitas no interior dese museo. Despois, hai outros museos, pois, o Corresma algún de Belas Artes, que son espacios máis reducidos, máis pequenos, aí temos que telo todo moi ben estudiado. Explicar o máximo nos espacios amplios e evitar un percorrido autónomo. Ou, no caso de que se poda, no caso de que teñamos tempo, dividir o grupo en varios subgrupos e facer visitas puntuales e individualizadas. Todos estes aspectos son importantes que llos transmitades aos vosos clientes, porque a hora de ter que elaborar unha visita ou acceso a algún espacio, que todo o mundo este sempre previamente informado. Por lo tanto, desde o primeiro momento, desde que fagades un orzamento, un presupuesto, ata que vos despidades do grupo, agora, nestes momentos, e todo isto viene para quedarse. Por lo tanto, agora, nestes momentos, temos que telo todo moi ben estructurado e cuadriculado. Rematou a improvisación. É un aspecto importantísimo. E, sobre todo, que nós podamos demostrar que estamos seguros do que facemos, estamos convencidos do que facemos, porque se nós transmitimos seguridade, non transmitimos pánico, o máis importante, non cuestionamos moitas veces estas cousas diante dos nosos clientes, porque non é a nosa labor, o cliente vai estar relaxado, vai estar tranquilo e, ao fin e ao cabo, todo é un círculo que se volva a pechar porque teremos unha fama de que estamos preparados, eso ao mesmo tempo, ese tipo de protocolos nos pode facilitar o acceso a outros clientes. Pero, bueno, temos unha arma. As armas, é dicir, as pistolas, vamos a chamarlle así, as armas que temos para combatir a COVID-19 son o que vos poño aquí. Anticiparse e planificar. Planificar, con toda esa planificación que temos xa feita previamente, actuamos, pero sempre actuamos según planificamos, non deixar nada a improvisación. E, sobre todo, se temos problemas, actuamos. E actuamos, como? Pois con ese teléfono que tedes aí. Importante, gravade ese teléfono nos vosos teléfonos móviles. Hoxe en día todos temos teléfono móvil. Nas vosas axendas, pois se non o tiverades,
é moi fácil de memorizar. 900, 400, 116. Porque no 900, 400, 116 é onde temos acceso aos expertos sanitarios, onde podemos notificar se xurdeira calquer problema sanitario cos nosos clientes. Se temos de repente unha dúbida ou pensamos que poden ter sintomatoloxía derivada de todo eso, pois o primeiro de todo é, decir, nós non somos médicos, polo tanto, chamamos aos médicos ao 900, 400, 116, e eles vanos a dicir cal é o protocolo que temos que seguir cos nosos clientes. O protocolo é sempre o mismo. Aislamiento do cliente, aislamiento se refire a apartalo do grupo, evidentemente sempre se fale de poñerlle unha mascarilla a ese cliente no caso de que non o tivera, pero por lo tanto, nese caso, aislalo, apartalo. Poñerlle unha mascarilla no caso de que non a tivera e, polo tanto, notificar toda esa problemática no 900, 400, 116. Pero, bueno, empecemos por planificar. Como temos que planificar? Pois eso, que medidas temos que tomar antes do comezo da actividade? Pois o primeiro de todo, vou aparcar, que a provisión, a previsión. Temos a previsión, que é onde empeza pois, todo ese número, todas esas preguntas que tedes na cabeza, non? Pois eso, agora que vou facer, porque realmente supoño que vos está, a mellor ahora vos xa menos, porque xa temos máis experiencias, xa temos o proceso de todo este sufrimento respecto para os compañeros que fixeron os primeiros cursos desta modalidade COVID, pois máis ou menos xa temos moitas ideas na cabeza. Pero, bueno, sigue sendo un caos, porque a mí me pasa, realmente. E o que temos que facer é eso, pois ter as ideas moi claras. Por lo tanto, volvo a repetir, establecer as medidas específicas para minimizar o risco. Eso unha. Despois, lembrade tamén que temos que establecer os protocolos de actuación se sospeitamos que calquera dos nosos clientes podía padecer ou podía ter sintomatoloxía de COVID-19. Eso tamén é moi importante. Que quere dicir eso? Pois eso, ter o número, saber como vou actuar. Pois de repente un cliente, tiene fiebre, ou creo que tiene fiebre. Bueno, evidentemente, se ten un termómetro pode medirlo, pero se non o temos, evidentemente non llevamos a tocar como facían as nosas nais. Tiene fiebre? Non podemos. Pero bueno, o propio cliente pode notarlo, o mellor pode ser unha sintomatoloxía, que pode ser o dolor de garganta, que pode ser dificultade para respirar tamén, que a mellor é unha gripe simplemente, que a mellor é un catarro, un simple resfriado, pero iso non nos corresponde a nós. Ante todo, sentidiño, vamos a tomar, e sobre todo non ter pánico. Ter pánico porque realmente tampouco é tan complicado. Pero eso, se temos un protocolo de como vou actuar, vale, pues, se me pasase eso, vou apartar o cliente. Se me pasase eso, pois teño que poña unha mascarilla. Podo ter unha mascarilla eu? Podo pagala eu? Pois, vale. Que lle exixo, por exemplo, eu a todos os meus clientes, eu lle exixo que veñan con mascarilla e que usen mascarilla. Eu falo ahora como persona autónoma, como autónomo que son, como empresario da miña propia empresa, que soy yo, pois evidentemente, esos son os meus protocolos. Eu en todos os presupuestos, en todos os orzamentos que estou mandando, poño que é obligatorio o uso de mascarilla durante a visita, independientemente que se cumpla o proceso, a distancia de seguridade. Iso é algo que me permite, e ninguén me pode prohibir que eu exixa eso. Que o cliente non o quere ver ou non acepta esa norma. Na miña decisión está aceptar o cliente ou non. Eu digo unha cousa que tedes que ter moi clara. Isto é un traballo. Deste traballo comemos todos. Pero depois temos unha vida privada. Temos que volver a casa, vivimos con xente, temos contacto mellor con persoas maiores, evidentemente, en esas persoas tedes que pensar tamén. Pensade en vos primeiro. E pensade tamén en toda esa xente que vive convosco tamén. Por lo tanto, estades no momento de poder exixir. Sobre todo porque non son cousas que sean realmente, como asombrosas. Dicir, non, todos os meus clientes tienen que venir con mascarilla. E sobre todo, porque se a mí se me aparece un cliente sin mascarilla, pode dicir, mira, sinto, pero eu non o acepto no meu grupo. Por qué? Porque é unha norma que informei eu previamente. Non é unha idea que me saco do bolsillo nese momento, non. O meu cliente estaba informado deso. Podo ter na miña bolsa mascarillas para ofrecerlle aos meus clientes. Podas vender, evidentemente, cada quen pode facer o que queira.
podes comercializar, se queredes, con todo eso, pero todo o que estipuledes previamente, evidentemente, elevase a norma ante ese grupo, ante ese momento. É como, por exemplo, esos bares que cobraban a taxa COVID, ¿no? Por servir na terraza e todo, que subían €1. Home, si previamente te informan, le voy a atender, vou non atender nesta terraza, pero vai a costar €1 máis porque é a taxa COVID. A mí se me informan previamente, vou dicir, vale, non hai problema. Pero que non poden facer é pasar un ticket despois dicindo, taxa COVID, €1. Non. Pois neste caso, exactamente o mismo. Se nos vosos orzamentos tedes un protocolo claro, conciso, que llevades a dar aos vosos clientes, pois eles non teñen por contestar. E cada quen que actúa como queira, porque esa ventaxa. Temos que cumprir unhas normas, en parte, eso, metro e tal, pero eu podo exigir outras normas, sobre todo nestes momentos, non hai ningún problema. Por eso, eso é importante, que teñades todo isto claro. Se sodes empresarios, sabedes que algúns de vos, non é o caso na maioría das empresas en Galicia, somos casi todos autónomos, pero bueno, existen empresas, evidentemente, que teñen eso, guías contratados, polo tanto, son esos empresarios os que teñen que ter identificado o seu persoal sensible, porque hai xente que é máis sensible por ser enfermos crónicos, por ter unha idade, etcétera, pois, polo tanto, é persoal sensible e teñen que actuar tamén actuar con ese persoal sensible. Informar os clientes, tan pronto cheguen, é dicir, vades a explicarlle aos vosos clientes, antes de comezar a visita, cales son os vosos protocolos de seguridade establecidos. Por lo tanto, voulles pedir, por favor, pois que vamos a manter a distancia de seguridade no desenvolvemento da nosa visita. Como ben saben ustedes, e como informei previamente, pois todos temos que ter a mascarilla posta correctamente, nada de poñerle debaixo da barbilla ou atada no brazo, porque últimamente verse de todo, utilizada correctamente pois durante o uso da visita. Informar sempre. Imos a pasar por unha calle que é máis estreita. Aí voulles pedir que se arriben á parte dereita. Imos entrar nun museo que teñen este protocolo de actuación. Entrada de un en un e temos que ir todos á dereita. Por eso tedes que coñecer todos os monumentos e toda a logística que vai estar implicada na vosa visita. É un traballo, pero bueno, todo isto de repente, pois eso, dá como parece o macaco da filmina tamén, que vedes que de repente todas esas preguntas, eu sempre poño o mesmo exemplo, independentemente de que teña medo, non teña medo de sair ahora a traballar á rúa, etcétera. A primeira vez que entrei nun supermercado, pois todo era, de repente, era pánico. A terceira vez, como xa era rutina diaria, pois tiña os protocolos establecidos, sabía como había que actuar e transformouse no día a día. Todo isto vai se transformar no día a día, espero que solo nos vindeiros meses, espero, evidentemente, polo menos ata que teñamos unha vacuna, pois ata que podamos matar o bicho definitivamente, hasta ese momento vamos a ter uns protocolos, no principio será caótico, nervioso implementar, pero depois, ao fin e ao cabo, vai se transformar, por desgracia, en rutina. Polo tanto, eso, e despois importante, formarse e informarse continuamente sobre como se transmite o virus, etcétera. E iso aquí, ahora vou a sair un pouco desta presentación, porque é aquí onde vos quero ensinar outra dos manuais que me parece interesantísimo, creo que este de aquí, que como se transmite o virus. A ver, vamos a ver, función de compartir pantalla está en pausa, reanudar la función, non sei, creo que non, ben. A ver, esperad un momento. La función y aquí. Creo que aquí, ahora, estades vendo xa esta nova pantalla, senón así que me vayan dicindo os compañeiros, porque non teño acceso ao chat. Simplemente é unha filmina que se ve perfectamente como se transmite o virus. Xa vedes que é algo que agora se transmite sobre todo polo aire. Por iso unha distancia, por iso sempre se fala da distancia de 2 metros. Moi ben, gracias Camilo. Moi ben, sobre todo polo aire, son as pequenas partículas húmidas que se transmiten polo aire. Por lo tanto, sabemos perfectamente que
en sitios pechados, teñen que estar sempre en ventilación continua para evitar que exista unha concentración. Sabedes tamén que se falaba moito da transmisión do virus en superficies de contacto, deso que incluso aparecían estudiados, pois se aguanto durante 3 días na nevera, pouco a pouco se foi demostrando que tampouco é tan exagerado como pensábamos, o que non quere dicir que nos teñamos que desinfectar continuamente todas as superficies, pero bueno, pasou con isto como pasou con todo, e por eso sempre digo o mismo, toda a información, todos os puntos que teñades, ou todos os lugares para informarvos, que sexan sempre páxinas oficiais. E para eso só temos unha opción, bueno, ou dúas podemos falar. Por unha parte, na páxina do Sergas e na páxina de Turismo de Galicia. Tedes acceso á páxina do Sergas, e onde salen todos os protocolos nos que basamos toda a exposición, tamén aparecen ali. Despois a compañera Mónica vai vos poñer tamén cales son as direccións aos que podedes dirixir para ter o acceso a este manual de boas prácticas para os guías de turismo, igual que viña na invitación que vos aparece, neso se basa isto, xa veredes que non os estou contando nada nuevo. E despois tamén hai unha páxina oficial que é do Ministerio, que iso vai a misa, que na páxina do Ministerio é aí onde vos tedes que remitir para, é aí onde vemos a información que vai saindo. Que tamén todos os bulos que corrían por WhatsApp, etcétera, etcétera, nun principio, esos estudios que non tiveron tempo a ser demostrados, que de repente nos dicían que nos cartos se transmitían, aguantaban eso incrustado nos billetes durante un mes, etcétera, etcétera, seamos serios. E, polo tanto, vamos a informarnos sempre en páxinas oficiais. Eso o máis importante. E por eso é o que vos quero amosar con todo isto, que a transmisión sobre todo por contacto, se nós temos as mãos contaminadas, contacto de nariz, eu teño un problema, poder notar, eu teño alerxia, e polo tanto, bueno, estornudo mucho, lo que evidentemente crea pánico sempre a mi alrededor, pero despois, claro, a mí me pica o nariz sempre continuamente, eu estou rascándome. Non sabedes o esforzo que teño que facer continuamente para non tocarme o nariz cando me está picando. Pero teño que intentar. Eso, non sei se poñer uns candados, uns guantes, non sei que poñer, para non facelo, pero iso vai ser o máis porque con ese contacto nas mucosas, no ollo e tal, e con esas gotas respiratorias é cando se transmite. Por eso falamos dos 2 metros, porque está prácticamente demostrado que os 2 metros non accede nun estornudo, evidentemente, hai suposicións, que nun estornudo, evidentemente, vai a máis distancia, pero as partículas só se transmite nas partículas, nas gotas respiratorias máis densas. Esas gotas respiratorias máis densas son as que, en teoría, non chegan máis alá de 2 metros. Despois, outras partículas máis ínfimas que chegan máis largo. É o importante. Se temos mascarilla, que a mascarilla nós non o transmitimos, porque ese é o fin último da mascarilla, que non o transmitamos nós. E se todo o mundo tivera a mascarilla posta, nunca se transmitiría, porque todos teríamos esa barreira posta por diante. Pero, bueno, visto lo visto últimamente, cada quen vai facendo o que quera, eu invítovos a usar mascarilla sempre. É moi importante. E, sobre todo, eso que teñades sempre claro como se transmite. Nesas partículas húmidas que, a hora de falar, por eso, o aire libre, temos moitos menos problemas, reunións ao aire libre, e despois moitas veces tamén, pois, en sitios cerrados, pues, evitar sempre que estexan sempre moito mellor ventilados. Ben, vamos a volver á pantalla. Bien, volvemos a esta. Ampliamos, sí, ampliamos. Bien, espero que ahora creo que está en conteno. E, nada, simplemente que era identificar todo o problema. Vale, por outra parte, coñece os síntomas. Iso é algo que tedes que ter moi claro. Non vayades a traballar, máis se perdió en Cuba, non vayades a traballar se tedes máis de 37 grados de fiebre. Por lo tanto, a nosa obriga sería que estiverades sempre, como vedes aquí en pantalla, que estiverades sempre, eso, pues, todos os días, eu fago todos os días, pues, antes de, máis que nada para crear o hábito, porque traballo evidentemente non temos, pero para crear o hábito, voume tomando a temperatura todos os días e vou xerando ese hábito. Por eso, non vayades a traballar se tedes máis de 37 grados de fiebre, se tedes síntomas respiratorios, é dicir, problemas respiratorios,
Evidentemente, hai xente que é asmática, hai xente que ten problemas de alerxias, como pode ser eu, pero conhecemos esos síntomas. Se vemos que esos síntomas varían, por tanto, non acudir a traballar. Se temos sospeitas fundadas, non me atopo ben, que o mellor é unha gripe, pero a mínima sospeita non vaiades. Imos contribuir a telo o máis amarrado posible. E, sobre todo, se estivemos en contacto con unha persona afectada ou infectada, pois, por tanto, todo eso ímolo notificar. No 900, 400, 116, eso é o máis importante, que o notifiquedes ali. Importante, evitar riscos. Como podemos evitar riscos? Sempre que sexa posible, xa vos dixen antes, adaptar todo isto á nosa realidade. Pero vamos a evitar o uso do transporte público. Se pode ir camiñando un pouco máis? Vou camiñando. Se non me queda máis remedio, evidentemente, voume desinfectar antes de entrar ou sair do autobús e, polo tanto, levar sempre a mascarilla e incluso, pois, poderíamos cambiar de mascarilla cando comecemos o traballo. E incluso o impacto, fixadevos, pensade na imaxe que dades ante vosso clientes. Por eso, vou cambiar a mascarilla para empregar unha mascarilla nova, estreno unha mascarilla con ustedes, para que eles estexan tranquilos, porque eles tampouco nos coñecen. E o mesmo medo que podemos ter nós deles é o mesmo medo que eles poden ter de nós. E, por lo tanto, temos que xerar esa confianza. Por lo tanto, evitar o transporte, moitas veces, non no noso caso non creo que sea necesario, pero falase de evitar o usar sempre a mesma roupa. É dicir, cando eu me traslado da miña casa ao punto de traballo, ao chegar ao punto de traballo, pois cambiar de roupa. Evidentemente, nós, na nosa maioría, autónomos, sin local físico, evidentemente, porque non somos empresarios, e, polo tanto, pois, nese caso, pois non temos esa posibilidade, pero tamén, se non estivemos en contacto con personas, se non fomos apretados en plan metro japonés, pois tampouco é máis necesario, ao fin e ao cabo. Simplemente, sentido común, nada máis, evitar os riscos, sobre todo. Eso, evitar contactos con personas, arrimarnos, tocarnos, etc. Higienizar as maus continuamente, para eso, hoxe en día é facilísimo, temos os dispositivos sempre no bolsillo, os potes con higienizante, sempre no bolsillo, e vamos, e todo o que tocamos, pues, limpiar as maus continuamente. Eso é o máis importante, camiño do traballo. Cales son as medidas para un traballo seguro? Que é o que temos que ter claro para traballar de forma segura, para facer de Galicia un destino seguro? O primeiro, a distancia. Por lo tanto, temos que garantir a distancia de 2 metros. Eso é o máis importante. No caso que fora 1,5, menos de 1,5 que é o que o Estado, por eso falo de chavos, dixen que falamos de 2, 1,5, pero bueno, falo sempre de 2. No caso de que non teñamos 2 metros, pois uso de máscara obrigatorio, por lei. Aquí xa estou falando de uso de máscara por lei, independentemente desa distancia. Evitar o saúdo o contacto físico, ni manos, ni brazos, ni nada de nada. Evitar distribuir o espacio, que se trata, pues, sempre, evidentemente, sempre que estar sempre en espacios amplios e distribuir a xente por ese espacio amplio para permitir que todos eles podan tamén manter esa distancia de seguridade. Por lo tanto, establecer un número máximo de packs nos nosos grupos. Por lei, nestes momentos, son 25 packs. Pero, bueno, isto está a punto de rematar, posiblemente, pois, a mellor, eu, pola miña seguridade, podo dicir, eu non vou con 50, máis que nada porque non podo asumir ese risco. Non quero, máis que nada porque non podemos acceder con 50 personas, o mellor, por poñer un exemplo, que non quere dicir ni que sexa así ni nada, simplemente por dicir algo. Pois eso, non podemos acceder con 50 personas ao museo da Catedral de Calahorra. Por lo tanto, eu non vou a permitir ter 50. Explicar todo eso. Planificar os espacios, conocer os espacios, a explicar en espacios abertos e coordinarse, sobre todo, cos proveedores, con museos, con hoteles, con todo, para saber cales son as distancias. E pensade tamén que moitos concellos onde impoñen incluso eles unhas medidas propias e a autoridade local pode facer. Por lo tanto, temos que estar informadas. A 2 metros de ti. Pensade que unha das formas máis efectivas de minimizar a propagación da COVID-19 é limitar a proximidade física a 2 metros entre o guía de turismo, somos nós, e todos os clientes. Eso é o máis importante. Esa é a vosa labor, traballar dunha forma segura, sen riscos. Sempre digo, pensade en vos, pero pensade nos que quedan na casa cando voltedes vos. Isto é o máis importante. Isto por unha parte. E despois, permitideme este pareado,
que a mellor prevención, agua e xabón. Lavarse as mãos continuamente, higienizar, vamos a decirlo tamén así, porque así entra alcohol, entra el agua, entra el jabón, entra todo, pero sobre todo higienizar as nosas mãos. A higiene personal, eso, lavar as mãos é importante. Sempre que as lavedes xa con agua e xabón, que é o máis efectivo e o menos dañino, evidentemente no noso traballo é o máis complicado, porque na rúa, en poucos sitios vamos a poder lavar as mãos con agua e xabón, pero para eso temos alcohol, evidentemente, pero eso durante entre 40 e 60 segundos é o que nos recomenda a Organización Mundial da Saúde. Eu teño un truco, teño unha canción na que, cando lavo as mãos, canto esa canción, eu sei que esa canción dura exactamente 50 segundos. E, polo tanto, xa sei que, pois eso, cando rematei a canción, e fixo ben, ninguén, pois eu acórdome sempre e así xa sei máis ou menos que é o pousa que teño os 50 segundos controlados. Lavalos, sobre todo, antes de comenzar cos clientes, incluso se ven eles, e antes de comenzar a visita, aplicades xel, lavades as mãos e todo, pois moito mellor. E cando remetedes a visita tamén. Tusir e esbirrar, eso xa aprendimos na última crise sanitaria da gripe aviar, sempre son pano desgotable, nada de papeles de tela, os que usedes ainda papéis de tela, guardanapos de tela, perdón, eso xa evidentemente descartados, usalo sempre nun papel e despois esbotalo nunha papeleira con tapa para que non vuele, eso é máis importante, e senón no antebrazo, evidentemente nada de poñer a mão, porque con esta mão que vamos tocar, achís partículas aquí, tasca, contagio seguro, e polo tanto sempre no antebrazo é o máis importante. Non tocar os ollos, non tocar o nariz, non tocar a boca, desinfectar os obxetos frecuentemente, os obxetos de uso personal, os lentes, por exemplo, os móviles. Eu, por exemplo, o que emprego, aquí non teño ahora ninguna, hai unhas toallitas higienizantes pequenas, que son iguales que as que limpian as gafas. Moitas veces desas teñen alcohol, pero bueno, hai algunhas que xa están permitidas polo Ministerio, e con eso, pois eso, voulle dando o móvil, voulle dando os lentes, e así sempre vais higienizando todo eso, que eso é moi importante. Desfacerse do xeito adecuado dos refugallos de higiene personal, o que vos decía. Se empregades mascarilla, empregades luvas, guantes, no caso que quixerdes usalas, ou os panos de papel, sempre nunha papelera, no contenedor de resto, isto non vai a reciclaxe, senón vai todo a resto, isto é importante, o contenedor verde, ou papeleras na calle, sempre con tapa, para evitar que sempre que o vento o leve para outro lado, que a xente, un rapaz nos toque, eso é o máis importante. E agora ven o dilema, asegurar a limpieza da roupa a máis de 60 grados. Hoxe en día, evidentemente, polo tipo de roupa que levamos, pouca soportaría un lavado de máis de 60 grados. Sempre digo o mismo, adaptar as cousas á nosa realidade. Nós non estamos en contacto directo con unha persona afectada. Se nós non temos que levantar, evidentemente, a un infectado da cama, etcétera, etcétera. Se nós non tocamos, se nós mantemos unha distancia de seguridade, evidentemente, nós non temos por que desinfectar desa maneira tan estricta a roupa. Simplemente, moitas veces, eso, lavándoa normalmente e, sobre todo, poñéndose a roupa en cuarentena, que é o máis importante, é unha forma tamén de chegar a nosa roupa. Está demostrado que en 2 días, sempre se recomendan 4, pero bueno, que se en 4 días tedes a roupa separada, en cuarentena, pois esa roupa, o virus, non consigue sobrevivir nesos 4 días, polo tanto. Pero bueno, hai sprays desinfectantes que non afectan para nada, de feito, prácticamente en todos os supermercados podes ver ese spray desinfectante para aplicar a roupa, higieniza. Hai tamén incluso que lle pasa o vapor da plancha para eso, para agilizar o proceso de desinfección. O máis importante, o máis seguro, o máis fiable, evidentemente, a máis de 60 grados, sempre que se poda. Pero o que digo eu, se non estamos en contacto directo con xente, se non tocamos, se non entramos nun foco desto exagerado, pode ser un hospital, por extremos e cosas así, se non traballamos con enfermos, realmente, temos que ter cuidado, temos que ter sentidiño, eso sí, pero, ao fin e ao cabo, podemos adaptar todo eso. A cuarentena é o que máis funciona. Eso en higiene personal. En higiene do traballo, sobre todo, cando traballemos, temos que dispoñer de produtos de higiene para uso propio, obligatorio, para uso propio. Xabón, no caso de que para lavarnos as mãos, quen di xabón, di solucións hidroalcohólicas, quen di solucións hidroalcohólicas, di solucións desinfectantes, quen di solucións desinfectantes, di solucións virucidas. O máis importante,
Nada de produtos feitos na casa. É moi importante. Por que o digo? Porque moitas veces as proporcións non son exactas as que pensamos. Hai un mito, bueno, un mito non é, por exemplo, que se di, por exemplo, para desinfectar superficies, pois que con 1 litro de agua, unha culler grande de lixivia é suficiente. Pero o conflito veu despois cando as densidades da lixivia pode variar en función da marca. E había, por exemplo, marcas que precisaban 2 e outras que con unha era máis que suficiente. Como solventamos toda esta problemática? Como podemos solventar os mitos ou falsos mitos? Usando sempre produtos que estén avalados polo Ministerio de Sanidade, que estén autorizados polo Ministerio de Sanidade. Evidentemente, hai solucións que podían ser igual de efectivas, pero se sabemos que ese produto está avalado polo Ministerio de Sanidade, está autorizado, sabemos que é un produto seguro. E nós o que temos que facer é de Galicia, un destino seguro, e traballar seguros. Por lo tanto, animo na páxina do Ministerio, na páxina do Ministerio, tedes tamén un listado de todos os produtos, son follas e follas, nos Sergas tamén aparece, en Turismo de Galicia tamén aparece, de todos esos virucidas ou solucións que poden ser interesantes ter. Ben, evitar, como falamos antes, mapas e folletos. Eso é o máis importante, sobre todo para o intercambio de cromos, como chamamos sempre. Eso é unha parte. Despois, o noso carné de guía. Sabedes que, por lei, é obligatorio que o noso carné sempre este visible. Recoméndovos que cumplades con esa norma. Mais que nada, porque é así como nos diferenciamos dos intrusos. É así como nos diferenciamos dos que nos están a facer unha competencia desleal. E nós temos orgullo de poder, e todos os que estades aquí porque tedes un carné oficial. Porque, evidentemente, na inscripción, puseches o vosso número de carné. E nós temos que traballar, temos que ser, sobre todo, profesionais. E, polo tanto, non temos que ensinar o noso carné con orgullo, porque costounos moito traballo chegar a ter ese carné. Polo tanto, é parte do noso uniforme de traballo e, polo tanto, temos que desinfectalo sempre. Non vos esquezades de desinfectar sempre ao principio e ao final da visita, sempre, da xornada, vamos a dizer, chegar a casa, de desinfectar a funda onde este o carné, etcétera, con alcohol, con lixiva, con que queirades, pero sobre todo porque fadelo tocando moitas veces e desa maneira temos higienizado. Por lo tanto, carné, por lei, obligatorio e, ademais, sobre todo, higienizalo para que sexa tamén un uniforme seguro, vamos a chamarlle así. Outros dispositivos, os paraguas, sabedes, moitos de vos utilizades un paraguas, da igual de que color, aí non me vou a meter, ni voy a crear conflicto porque yo no soy de crear conflictos. Por lo tanto, si traballades con paraguas, ese paraguas non o intercambiedes, porque vos sois o instrumento de traballo, e, por lo tanto, teríades que desinfectar completamente, tendo mango hasta a tela. Por eso, a partir de agora, os que empreguedes un paraguas para traballar, que ese sexa sempre voso, e só o toquedes vos. Eso é moi importante. Se tedes os transmisores, os whispers, os radioguías, etc., eso tamén continuamente. Non intercambiedes móviles ni nada, simplemente eso é importante. Evitade todos os riscos innecesarios. Micrófonos con funda desbotable, obvio, lógico, salpicamos, botamos perdigóns, como se dice en linguaje vulgar, continuamente, e iso é o máis importante, que poñamos unha funda desbotable a ese micrófono. Eso, e os whispers, desinfectar as radioguías, outro término, se son de monouso mellor, e se non son de monouso, pois logo desinfectalos. Facemos aquí un pequeno aparte, porque ímonos ao transporte, pero o transporte de viaxeiros, pero en furgoneta. Mais importante, tedes que saber, primeiro, que non todo o mundo, sei de xente que o fai, evidentemente, que non todo o mundo pode transportar os viaxeiros. Para transportar viaxeiros nunha furgoneta, hai que ter unha licencia específica para ele. Polo tanto, conseguimos tamén que, ademais, que este término, se tes licencia no transporte de viaxeiros, hai que ter licencia, que aparezca tamén no manual de boas prácticas. El desconocimiento de la lei non exime de su cumplimiento, lembrade. Polo tanto, se tedes a licenza para transportar pasaxeiros, pois que tedes un vehículo propio, vamos a falar de furgonetas, de traslados de pequenos grupos, en coche propio, pois, polo tanto, tedes que dispoñer de produtos de limpeza e desinfección dentro do vehículo, sempre autorizados por Sanidade, polo Ministerio de Sanidade. Eso vai a misa.
Tedes que establecer unhas pautas de limpieza e desinfección durante o servicio. Limpiar o coche continuamente, a furgoneta continuamente, durante o servicio. E o máis importante, unha desinfección completa, íntegra, completa, non parcial como antes, senón completa, despois de rematar o servicio ou a fin de xornada. Porque os clientes, tes os mesmos clientes o día seguinte. Eso non quere decir que vayas a que podas pasarlle un pañiño, non. Desinfecta completamente porque acabou a xornada, desinfectas completa e depois o día seguinte empezamos de cero. Establecer protocolos de acceso, lo que pensamos no autobús, establecer protocolos de acceso para entrar ou abandonar o vehículo e, sobre todo, importante, pois no caso de que estén un guía e un chofer no asiento frontal, pois mirar sempre os distanciamentos, as máscaras, etc. Moitas veces, cando nestes casos suele ser a mellor unha familia que convive, pois eles pode estar sentados todos xuntos. Noutros casos, se son descoñecidos, se non conviven, non poderemos encher o 100% das prazas. Eso é o máis importante. Pero, sobre todo, hixiene. Hixiene e desinfección do transporte de viaxeiros se tedes licencia para ela. Eso por unha parte. E así xa, a modo de resumo, a organización, que ven sendo o mismo, o que viño incidindo en todo este tempo. Non acudas a traballar se tes síntomas ou se estiveches en contacto estreito con algún caso. Formarse e informarse dos riscos de contagio e de transmisión. Contratar proveedores que teñen protocolos activos e ao día. Empregar medios telemáticos. Hoxe en día é moi fácil, prácticamente xa os usamos todos para facer reservas, para emitir facturas, para cobrar servicios con un TPV contactless, simplemente aproximamos a tarxeta e punto, xa non tocamos nada, eso por unha parte, pero fomentar sobre todo o pago por medios telemáticos, fomentar, que se no caso de que non sexa posible, pois evidentemente teremos que desinfectar os billetes ou poñer en cuarentena todo o cobro de billetes que nos vai chegando, porque en cuarentena, tarde ou temprano, todo se soluciona. Informar, é moi importante. Informade sempre aos clientes das medidas preventivas e organizativas que lle competen durante a visita, que estexen sempre informados. Deseñade os vosos recorridos, os percorridos, tendo en conta as normativas e as restriccións, normativas locais incluso, e as restriccións de, por aquí non, somos moitos, non vou, evidentemente, casi todos coñecides, por exemplo, esa rúa que hai en Santiago que é moi estreita, que está ao lado da oficina de turismo. Pois esa rúa, agora temos que evitar a mellor agora pasar con 50 personas por ali, máis que nada pola distancia e polo cruce que nos podamos atopar con outra xente, vamos a evitar riscos innecesarios. Podemos falar dela, pero non temos por que pasar obligatoriamente por ela. Imos ter que cambiar moitas cousas dos nosos percorridos. Respetar os horarios é moi importante. Respetar os percorridos tamén. Non improvisedes. Sobre todo porque a mellor podedes falar con outros compañeros. As 4 vou pasar eu por aquí, eu as 3, e sobre todo, coordinade. Coordinádevos cos proveedores e coordinádevos cos vosos compañeros. O que vos dixen, é o momento de colaborar, é o momento de traballar xuntos. Non é o momento de levantar, perdoad a expresión, de estar metendo merda sin necesidade, porque se non colaboramos todos xuntos, a ningún lado vamos a chegar. E vivimos desto. E se conseguimos facer que somos os máis profesionais en todo isto, porque neso se basa o noso traballo, eso é un boca a boca, eso se transmite por todos os lados. Poderemos máis estrictos, máis papistas que el Papa, pero eso vai animar a outra xente que teña medo, pois en vez de ir a outro país ou a ir a outra rexión, que veña a nosa, porque eso tamén é importante. Estamos todos competindo polo mismo, porque estamos todos ofreciéndolo todo, pero que non só nós, non só Galicia, non só Cataluña, senón tamén, por exemplo, dende Francia, Italia, Portugal, sabedes os problemas que teñen Portugal, os problemas que temos nós tamén, etc. Isto é realmente un percorrido, unha carreira. E nesa carreira, os que temos que demostrar que somos profesionais, somos nós. Por eso, vamos a colaborar e vamos a cooperar, que eso é o máis importante de todo. Por eso, protexedevos personalmente. Mascarilla higiénica, que non é o mismo que mascarilla quirúrxica. A higiénica, pois eso, de feito, nas páxinas do Ministerio, tedes incluso, fijadevos en como facer a túa propia mascarilla personal. É dicir, danvos os patróns para que fagades as propias vosas mascarillas. Toda mascarilla que fagades vos,
toda mascarilla de tela, por exemplo, como poden ter tamén os asociados da nosa asociación, por exemplo, son higiénicas. Son mascarillas que permiten un lavado a 60 grados, que ten filtro interior, que evidentemente transmite, que permite tamén unha respiración dun aire menos contaminado, ou emitir un aire contaminado, é importante. Pois esas mascarillas son higiénicas, como moito, como as que se venden, por exemplo, por dar un supermercado, no Mercadona. Foi o primeiro que empezou, pois o mellor tamén é digno mencionalos. Pois esas mascarillas que venden eles son higiénicas, de un solo uso. Mirade as horas, é importante, cantas podes usar, nunca máis de 8 horas, e nunca estea, por moitas 8 horas que este permitido, como mínimo, cada 4 horas, retirada a mascarilla e intentar respirar nun sitio seguro. Eso é moi importante. As mascarillas quirúrxicas, que xa se venden en farmacias, que xa suelen estar incluso empaquetadas individualmente e higienizadas, esos, pois é aí onde xa temos un pouco máis de seguridade. E depois temos as FFP2. Sabes, bueno, o mito, agora temos expertos todos en FFP2, FFP1, FFP3, evidentemente, pois esa está. A FFP2 realmente non é recomendada para o traballo, porque non é recomendada para estar en uso continuo. Filtra moitísimo aire, son máis seguras, pero filtran tanto aire que a mellor o nivel de oxígeno que nos pode chegar pode ser moito máis reducido. Por lo tanto, tanto as quirúrxicas e, sobre todo, as FFP2 están sempre recomendadas, incluso polo propio Ministerio, para persoal sanitario ou persoal en risco continuo. Eso, sobre todo. A nós, en principio, no desenvolvemento diario da nosa profesión e da nosa actividade, en principio, con unha higiénica sería máis que suficiente. As quirúrxicas tampouco están mal, ao fin e ao cabo, pero é o máis importante. O máis importante é ter unha mascarilla, e o resto xa ven dado por situación. Os EPIs non os necesitamos para nada, nin fundas, nin nada. Pantalla facial, esas pantallas de acetato, agora me sale, de acetato por diante, bonitas, moi bonitas, e nos permite ver la cara, pero son un complemento, dito polo propio, polos expertos de sanidade do Ministerio. Como complemento, sí, nunca como uso continuo. Por lo tanto, os que nos guste levar a pantalla facial, por seguridade, ao fin e ao cabo, porque máis seguridade, son como unhas gafas, pero están abertas polos laterales, por tanto, mascarilla obligatoria. A maiores, como complemento, a pantalla facial. Luvas, xa sabedes que crean unha falsa seguridade. Hai que lavarse exactamente igual as maus, ca mesma frecuencia, ca mesma intensidade, tendo luvas, tendo guantes, como non tendos. Realmente é o que hai. Por eso, cada vez se recomenda menos o uso, porque dan unha falsa seguridade. Moitas veces pensamos que por ter as luvas como que estamos máis protegidos, pero non, tocando todo igual. Evidentemente, hai xente que ten alerxias. O mellor o uso continuo de alcohol diario pode crear realmente feridas incluso na pel. En esos casos podemos usar as luvas, os guantes, pero importante, hai que higienizalas, lavalas, limpialas, igual que se foran as maus. É dicir, non protexen de nada. Simplemente poden protexer a piel, pero de produtos agresivos, pero non de outra cosa. Solución desinfectante, eso tamén é importante, porque, ao fin e ao cabo, solución desinfectante me refiero que exactamente os típicos botes que podemos levar ao bolsillo, recomendo que o levedes sempre. Pregunta que se leu moitas veces, e temos que leválo tamén para os nosos clientes? Pois mira, ao fin e ao cabo, eso pode ser un valor engadido para os nosos clientes, pois que lle facilitemos tamén solución desinfectante, porque non é obligatorio. Eso xa é unha decisión que tedes que tomar vos e incluso queredes asumir ese custo. Vamos a saber perfectamente onde están dispensadores de hidroalcohol ou de solución desinfectante nas cidades en puntos que podemos empregar, avisar aos nosos clientes, aquí temos isto, aquí temos o outro, e todo isto, eso é máis importante. A formación e a información. E a formación é tamén unha protección persoal. Non vos esquezades nunca de todo eso. Desechar todos os residuos, xestionar, non sei a palabra, leer que acabo antes, xestionar os residuos ordinarios de modo habitual. Non pensedes, porque se falaba moitas veces de introducilos nunha bolsa pechada, noutra bolsa e tal, vamos a ser tamén medioambientalmente correctos e, polo tanto, se somos no noso uso diario, se non estamos afectados, se non estamos infectados de ningún tipo, pois esos restos de modo habitual.
esbotar o material de higiene persoal, como as luvas, as máscaras e panos, en papeleiras, repito outra vez, ou contenedores con tapa para evitar que se vayan por aí. E eso sí, si temos síntomas, extremar como desfacernos del, non deixalos por aí tirados. Simplemente, nese caso, sí que os podemos meter nunha bolsa e pechar esa bolsa para que non salgan desa bolsa e poden ser manipulados por outras personas. Pues no caso de que esteamos afectados e teñamos eso, pues que os guardanapos, as mascarillas, etcétera, etcétera. Eso sí que é importante. O máis importante, 900, 400, 116. Xa parezco un comercial. 900, 400, 116. Eso se sospeitas de sintomatoloxía compatible coa enfermidade, dúas cousas ben claras. Retírate, protéxete e chama a ese teléfono. E se estamos traballando, retírao, protéxeo e chama ao 900 400 116, porque os servicios sanitarios son os que teñen os protocolos de actuación. Pero, eso, o máis importante, despois tamén, é que ao final, que fomentemos a rastrexabilidade dos nosos servicios. Que quere dicir con todo isto? Que sempre que facilitemos aos nosos clientes unha forma de contacto connosco. Por qué? Porque se nos seguintes 15 días estivesen afectados, que sepan a quen teñen que chamar. Por lo tanto, para avisarnos, pues mira, pues eso, pues teño sospeitas de, más que nada, porque eso nos vai permitir a nos apartarnos tamén. E, sobre todo, vamos a cortar ese círculo vicioso, vamos a romper o círculo e así, desa maneira, pues non vamos a transmitir. Por eso, sempre digo que hai que fomentar, da maneira que vexades, co email, cos vosos teléfonos, etcétera, etcétera, que a xente, polo menos, teña a posibilidade ou que sepa con quen contactar nos seguintes 15 días. Ou lembrarlles que se por calquer motivo, pero eso en parte xerar pánico, claro, se por calquer motivo estiveran infectados dentro de 15 días, diga que estiveron aquí. No, más que nada, porque podíamos montar unha película fina. Simplemente, por eso o máis importante é eso, que fomentedes todo eso. A formación continua e a información son a mellor arma para combatir a COVID-19. Lavarnos as maus. Xa sabedes perfectamente, ahora somos expertos en como lavarnos as maus. Con agua e xabón, realmente, pues sabedes que eso, que humedecemos as maus, aplicamos unha cantidade suficiente de xabón, eso, fregamos as palmas sobre palma, fregamos a palma sobre dorso, cos dedos entrelazados e viceversa, fregar palma sobre palma cos dedos entrelazados, fregar o dorso dos dedos, etcétera, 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 etcétera. O máis importante, sempre o proceso ten que levar entre 40 e 60 segundos. Nunca menos. Recomendación da OMS. Agua e xabón. Solución hidroalcohólica, o mismo, pero sin agua. Realmente o proceso é o mismo, pero como usamos alcohol, é máis rápido, máis nocivo para a piel, máis agresivo, pero é máis rápido, porque o proceso de higienizar as maus con solución hidroalcohólica ten que durar entre 20 e 30 segundos. Pero máis ou menos sabedes que o proceso que facemos gas maus é exactamente o mismo. Colocar as mascarillas, importante, antes de poner unha mascarilla, lavadevos as maus, colled as mascarillas polos extremos, polas gomas, localizade cal é a parte superior e inferior para non ter que tocar onde está a pinza, no caso de que teña pinza arrastrada hasta as orellas, e colocade sempre desde abaixo. Non toquedes, simplemente presionar a pinza dende fora e non tocar a mascarilla. Se tocamos a mascarilla, evidentemente, dunha forma incorrecta, pois esbotala e volver a poñervos outra. Eso, sobre todo, para evitar os contagios. E tamén, o de como sacar as luvas, se sabedes que sempre de dentro para fora, que quede sempre a parte exterior dentro da luva e depois o resto quedanos aquí dentro, volvemos a facer a mesma operación e as dúas luvas quedan metidas nun grumito. Isto, poñedes en YouTube cómo lavar las manos, cómo higienizar las manos, cómo colocar unha máscara higiénica ou quirúrxica, como esbotar as luvas e tedes 20.000 todo. E, sobre todo, na páxina do Ministerio e na páxina do Sergas, as dúas páxinas oficiais, aí tedes tamén toda a información de como facer todo eso. Tedes dúbidas, porque dúbidas temos todos, ao fin e ao cabo. Por lo tanto, podedes poñervos en contacto connosco sin problema. Tedes un email de información info@guiasdegalicia.org. Se entrades na nosa páxina web, aí tedes tamén a forma de contacto.
www.guiasdegalicia.org. Aí, como accedeches a información destes cursos, pois aí tedes a información, a forma de contacto. Aí podes facer, sin problema, as dúbidas. As dúbidas que non sexa capaz de respostar, agora vamos a elo. Evidentemente, teño un teléfono de asesoramento con expertos, porque eu non me vou a mollar no que non sei, non debo facelo, eso ante todo, porque hai que ser serios, porque non son personal sanitario, pero temos a nosa disposición un equipo de asesores expertos que nos van dicindo, que nos van informando de todas as dúbidas que van surdindo, fixade, o seu traballo que teñen, porque desde o protocolo de bares, pasando por hoteles, pasando por nós, guías de turismo, pues todos temos ese equipo asesor, os formadores temos ese equipo asesor que nos informa. Vos mesmos podedelo facer, recomendo lo que facedes, porque van a remitir tamén esos asesores vía pola banda dese teléfono, pero se chamades ao 900-815. 334, repito, 900-815. 334, pois nese teléfono, en horario de oficina, de luns a venres. De 10 a 2 e de 4 a 8. Aí vos atenden sempre nese teléfono de luns a venres, en horario comercial, vamos a dicirlo así, ou, máis práctico, máis cómodo, no email info-galiciadestinoseguro@xunta.gal. Nesas dos, todas as preguntas que teñades de sector turístico, en materia higiénico-sanitaria, non preguntedes tamén eso cando van facer outras cousas, aí non, para eso están os outros teléfonos, pero nese caso de asesoramento no sector turístico en materia higiénico-sanitaria, 900-815-334 ou no email que tedes aí abaixo. Vamos a facer entre todos de Galicia un destino seguro, porque é o que vos dixe que é o máis importante. É dicir, pagamos de Galicia un destino seguro, somos guías. Supoño que todos estades orgullosísimos da nosa terra, evidentemente, de Galicia, orgullosos do noso traballo, orgullosos de enseñarlle a xente de fora e aos nosos tamén das maravillas que temos en Galicia. Por lo tanto, temos que estar tamén orgullosos de imos facer de Galicia un destino seguro. Por lo tanto, lembrade que se falla un, fallamos todos. Así que lembrade sobre todo eso. Por lo tanto, bueno, sabedes que isto forma parte dese convenio de colaboración coa Consellería de Cultura e Turismo, por tanto, co seu financiamento están feito todo isto, esta é a nova realidade, e eso, vamos a ver que preguntas tedes, vamos a deixar de compartir, para ver que preguntas tedes no chat, así que vou empezar arriba de todo, desde a primeira pregunta, e vou intentar responder. Moitas das preguntas posiblemente suele pasar moitas veces, que vai desfacendo a medida que vou falando, porque falar falo abondo, non son o único, supoño que a todos os paso o mismo, perdón, pero tengo incontinencia verbal, ao fin e a cabo, pero será de formación profesional, supoño de ter que vender fume todos os días. Vamos a ver as preguntas que fixéchedes, podes ir engadindo preguntas no chat, se tedes alguna cosa clara, e todas as preguntas, como sempre, en mayúsculas, a de Paulina, que xa respostei, e, pois, bueno, eso que non se escoita ben, aquí. No baño de autocar non poderá ser utilizado baixo ningún concepto, estarán pechados. Pregunta Sonia García. Nestos momentos, sí. Claro, eu non sei como van evolucionando. Pensade que tedes na páxina do ICTE, se accededes á páxina do ICTE, ou incluso á páxina de turismo de Galicia, hai un apartado onde aparecen todos os protocolos elaborados. Pero, bueno, no ICTE aparecen todos a nivel nacional, que xa sabedes que todo é o mismo, e incluso, a mellor, xa está publicado o protocolo para autocares, porque hai moitos que son dos últimos, o non se foi dos primeiros, posiblemente porque tamén traballamos arreo para ser os primeiros tamén, para darlle un zasca tamén os que non querían contar connosco, ao fin e ao cabo. Pero, en principio, por norma de higiene, poño que todos os baños dos autocares van a estar pechados. Veremos o que din máis adiante. E, pois, eso, sábese, Toño, a pregunta do millón, sábese a protocolo da Catedral de Santiago? Mijo, que non supera. Eso debe ser nestes momentos de información máis preciada. Non,
o máis importante, o que sepades que, xa vos adianto, temos previsto, é que nós estamos en contacto continuo co director da Fundación tamén, que sempre nos presta o seu traballo, con Chechu tamén, moito coñecedes a Chechu, que é colaborativo ao máximo, a 100%, de aí chapó por Chechu tamén, e o que estamos agora organizando é un webinario, un foro, pois igual que accediches a este, ímolo publicar todo, donde queremos que todas as catedrais de Galicia estén presentes. Queremos darlles a oportunidade, tanto a Catedral de Santiago, como a Catedral de Mondoñedo, Tui, etc., etc., todas as catedrais estén representadas e podan falarnos desos protocolos de actuación, porque, ao fin e ao cabo, posiblemente sexan os monumentos que máis visitamos todos os guías de turismo. Non só de Santiago, sino o resto. E, polo tanto, estamos pechando xa as datas, tan pronto estén pechadas, tranquilos que vamos, como sempre, como facemos con todo. Publicitamos en redes sociais, aparecen nas webs de formación, tanto do Centro Superior de Hostelería como da Xunta e todo, aí vamos informarvos de todo, pero eso é a nosa intención. Así que, Toño, tan pronto sepades, eso, créedeme que vou ser o primeiro que vou a decir, por fin, van a axudarnos, van a informarnos de todo e faremos aí animovos a todos a participar tamén. Pero en principio xa o teñen elaborado, xa está todo previsto, así que vai todo para diante. Bueno, vedes tamén que Mónica é a nosa secretaria para os que non a coñezades, Mónica Díaz, foi poñendo onde están o manual da Xunta, as páxinas da COVID do Ministerio, as guías do protocolo ICTE, aí aparecen todas. Sigo, depois Paulina, gracias, se me lembro ben, a máscara é válida durante media hora. Entón, hai que cambiar 6 veces? No. Vamos a ver, é importante. Incluso nesa páxina do Ministerio aparece tamén cales son a durabilidade das máscaras. A que menos vale normalmente é 4 horas. Normalmente. Pero aparece todo sempre, ten que aparecer sempre na información da mascarilla. Normalmente son 4 horas. E agora a maioría delas incluso permiten 8 horas de uso. Pero normalmente suelen ser 4 horas, que va en función eso de porque se empapa co uso, co vao e con todo isto, e xa sabedes que a forma de transmisión son as partículas humidas que transmitimos nos mesmos. Por lo tanto, serían esas máscaras. Eu todas as que coñezo polo menos son de como mínimo 4 horas. E despois as de tela, por exemplo, teñen filtros, os filtros de papel que se lle poñen, esos son de incluso 8 horas, están comprobadísimos ao fin ao cabo. Bien, dependía tipo de teta. Que ocorre, Romina López pregunta, que ocorre se os clientes non gardan a distancia de seguridade entre eles? Eu vos dixen antes, nós non somos policías. Evidentemente, a nosa labor é recordarlle continuamente que eu pídolles, por favor, que manteñen a distancia entre ustedes. Eles, ao fin e ao cabo, a mellor levan unha semana xuntos nun autobús, a mellor son da mesma familia, a mellor eles non teñen problema estar entre eles. Se non guardan a seguridade entre eles, é problema deles. A miña obriga é informarlles do que pode pasar. Se levan unha semana xuntos nun autobús, a mellor tampouco sería un pouco ridículo dicir, ai, guarde 2 metros, cando están sentados a medio metro. Pero, bueno, a miña obriga é dicirlle, as distancias veas son estas. Outra cousa é que non guarden a distancia conmigo. É dicir, eu me protejo, é dicir, sálvese quen pueda. Por lo tanto, o que temos que facer é, sobre todo, nós manter a distancia. De feito, puxeno tamén nunha das diapos tamén, que era a distancia de seguridade entre o guía e o grupo ten que ser de 2 metros. Entre os propios clientes temos que fomentala tamén, pero se eles non queren o portal, pues xa está. Pero, sobre todo, pensade en vos nese caso e informar, sempre informar. Eso máis importante. Se nun grupo temos menores de 6 anos, deben ir tamén con mascarilla. Pregunta a Iria Varela. Evidentemente, sempre se dixo que eles non o ten, como van ao colexo sen mascarilla ni nada. Eu fomento o uso da mascarilla. É unha petición que podedes facer vos. É dicir, está na vosa decisión exixir a mascarilla ou non a menores de 6 anos. Home, por lei non son tan necesarias e podedes incluso dicir, non, de 6 anos non fai falta, máis que nada por la distancia, incluso a veces non chegan hasta arriba. Pero, bueno, é unha decisión que tedes que tomar vos. Que facer cando o cliente ven cos seus audioguías e danos o transmisor que usou durante todo o camiño? Pregunta del millón, Paulina. Evidentemente, o que temos que facer é exixir
sempre que iso este desinfectado de alguna maneira. Pásanos moitas veces, sobre todo cos clientes, sobre todo clientes estranxeiros, que veñen sempre casi todos en circuito, que ao fin e ao cabo veñen co seu transmisor. Pensade que a política vai cambiar, o sistema vai cambiar. Sobre todo, ti o que tens que exixir, Paulina, é que ese transmisor que te estén cedendo a ti este desinfectado. Mas que non, porque é a túa vida, é a túa seguridade, é a seguridade da xente que vive contigo. Porque sempre o digo, nós traballamos solos, pero ao chegar a casa somos máis na casa. Eso, sobre todo, é algo que tens que ter importante. Por lo tanto, eu recomendo, de feito, eu recomendo a veces hai sprays para desinfectar e intentar, sobre todo, ter unhas fundas, sempre previsto, unhas fundas para poñer nos micros, que é o cúmulo de bacterias, que xa non eran antes, Cantos compañeros teñen herpes, o mellor de usar esos espumillones de los micros donde hablaron generaciones de guías por el mismo micro. Pero iso é máis importante, que teñades claro as vosas cosas. Ángela Vázquez pregunta, dice, cando recibimos o test? Tiña prisa, ainda non acabamos. Importante, que creo que saipades tamén, porque non chegaron aínda. É dicir, Antón te puxeme en contacto tamén con... Sabedes que, bueno, o noso compromiso é facer esta formación, máis que nada porque estivemos tamén na elaboración dos protocolos e coordinando ese protocolo ICTE. Por lo tanto, ofrecémonos a facela de modo altruista. Pensade, porque eu tampouco gaño un cal con todo isto. Isto tamén me gusta que quede claro. Ao fin e ao cabo, eu arrimo o ombro desta maneira tamén. Colaboro con vos desta maneira. Isto é todo o que pode dar, o que podamos sempre benvido sexa. Por lo tanto, nós facemos a formación e despois todos os datos que se vos pediron, por eso dixéchedes que estades de acordo que se remitan esos datos á Xunta de Galicia, todos esos datos se remiten ao Centro Superior de Hostalería de Galicia. E o Centro Superior de Hostalería de Galicia é o que emite como centro oficial ese diploma que ten validez formativa académica feita polo Centro Superior de Hostalería de Galicia. Ben, o problema é que non só somos nós. Só en bares son 8.000. Nestes momentos teñen 33.000. Que están facendo? Digo, non teño por que dicirlo, pero están facendo unha aplicación donde ti recibes o exame. En principio, me confirmaron que posiblemente, paciencia, porque en informática xa sabemos como é, posiblemente esta semana todo o mundo reciba o link para o exame. Ti cubres o examen e cando superes o 80% das preguntas, automáticamente apareces como apto. E automáticamente esa intención que teñen é que se genera automáticamente un diploma. Por lo tanto, eso é o que está retrasando todo o proceso. Eso o máis importante, que sepades, bueno, un pouco de paciencia, e ao fin e ao cabo que é o que se trata, pero sí que se van a poñer en contacto con vos. Unha vez que remate este webinar, pasa todo ao Centro Superior de Hostalería, eles terán que intentar resolver toda esa problemática o máis rápido que podan. Pero, bueno, pensade en vos, en bares, restaurantes, hoteles, etcétera, que son os que están facendo todo ese tipo de transmisión. Pois eso, espero respetar eso a Ángela Vázquez, que me preguntou que antes nos test. E Ricardo pregunta, o de aglomeracións de turistas innecesarios tamén deberían aparecer no protocolo. Eso reis. Claro. Aglomeracións de turistas innecesarios. Que non entendo, o turista innecesario, non vou a profundizar, que pode ser turista innecesario, como eu tamén o puxeches mal, non sei, pero sí, o que sí que aparece no protocolo, nos manuais de boas prácticas, no protocolo, é tamén o que intentamos o que debemos nós intentar é evitar esa aglomeración. O que non podemos facer, por poñer un exemplo, que podemos coñecer todos, se estamos todos na praza máis pequena, na praza de Toural en Santiago, ou na praza, unha praza máis pequena, pois a Praza do Campo, por exemplo, en Lugo, por exemplo, pois aí se aparecen 20 grupos aí, nós seremos os que teremos que evitar ou intentar non concentrarnos aí, evidentemente. Eso é o máis importante. Por eso, intentar que apareza. Se o cliente, pregunta Alberto, se o cliente di que está acreditado para non levar máscara, que debemos facer? Home, pois evidentemente non supoño que non terá problema en ensinarnos esa acreditación. Evidentemente, dicir, non, pois mira, son asmáticos, teño problema non sei que, pois que nos presente. Que non os quere presentar, bueno, de todas, podemos dicir, bueno, pois aparte, cumpla a distancia de 2 metros, yo non tengo problema. Sempre que haya 2 metros de separación, non teño problema, claro. Outra cosa que lo teñas pegado a ti a medio metro, aí tamén lle podes exixir
eso, pero calquer persona que estea a unha distancia de 2 metros, non, espacio aberto, non ten por que ter a máscara. Por lo tanto, pues nese caso, non somos policías, eso é tamén importante, pero temos un teléfono onde chamar e decir, pues mira, esta persona non cumple isto, ou vemos un policía, o típico que vamos a ter ese conflicto, porque yo non la pongo porque non quiero e te toco sin te tal. Pues temos a policía a nosa disposición para decir, este señor está incurriendo pues unha ilegalidade, e dai con todo o que supone, evidentemente, para o desenvolvemento do traballo, pero punto pelota. Bien, cliente que está acreditado, usuario, non me quedou moi claro. Para facilitar o rastrexo dos nosos servizos, de que info tiñamos que dar aos clientes. Imagino que en caso de contagio os clientes poderán remitirse á axencia onde contrataron o servicio, en a axencia que se pone en contacto. Claro, que me refiro? Unha cousa é traballar con axencia, porque evidentemente ti cando podemos decir aos nosos clientes de axencia, cando son grupos pechados que chegan, pois eso, ao Lugo, Ourense, Pontevedra, Ribeira Sacra. Pois evidentemente, pois que dicir, mira, pois por calquer motivo, que sepan que en caso de notificación, pois poden ponerse en contacto con súa agencia. A agencia, evidentemente, ten os nosos datos. Pero que pasa cos clientes de plaza a plaza? Esos clientes que se van recolectando pois, en grupos, cando formades a mellor grupos nunha praza os clientes van entrando individualmente. Esos non van saber a quen lle poden informar. Por eso digo fomentar a rastrexabilidade, perdón, eso, fomentar todo eso, sobre todo esos clientes que entran de forma individual. Decir, mira, o meu número de teléfono, porque moitas veces chegan á plaza, collen o ticket ou nin ticket, porque hai xente que non traballa ni con tickets ni nada, e simplemente o que fan é facer a visita a esa xente, decirlle, mire, se teñen algún problema, teñen o meu número de teléfono aquí para chamar e para notificar. Simplemente, voluntariamente, evidentemente, vos, problema, Lei de Protección de Datos, se vos quedades cos contactos das persoas. Eso ten que ter contemplado tamén. Por eso, non sei se respondín a eso, usuario, que non ten nome, Sonia García di que ao final das visitas suelo dar un mapa da cidade con zonas destacadas de interés e marcadas, neste caso sería o mesmo dos folletos, non dalo. O que non se pode dar o que non se pode facer intercambio de cromos, me refiero, se tú tes que evitar o máximo posible dar objetos posiblemente contaminados. Por lo tanto, que vas a estar todo o tempo co plano e despois dar esa inseguridade de mellor non dalos. Eso é máis importante. E baixo ningún concepto, o típico de que lo das a un non lo quero, e va de vuelta e depois lo das a outro, non. Eso tampouco. Pero creo que nestos momentos, espero que por pouco tempo, pero nestos momentos, canto menos intercambio de cromos, de papelitos, folletos e mapas e todo, demos moito, moito mellor. Que queredes un plano, pois o que podes remitir a xente á oficina de turismo e dicir, aí vanlles entregar ese plano que precisan ustedes. O que tes marcado de ti e todo, vai ser máis complicado. Evitar, sobre todo, a contaminación. Despois, Iria vai a pregunta, e a entrega de tarxetas de visitas acabouse tamén? Pois, evidentemente, intercambio de cromos. Eso vai ser máis difícil. Pois temos que buscar outra vía, outra forma de contacto, de outra forma de publicitar os nosos servicios, de outra maneira. Por eso, pero realmente eso. Paulina pregunta, Paulina, estás preguntando hoxe, se a Dársena de Santiago terá horarios de chegada e saída para evitar aglomeracións? Polo momento non. Na parte, tive unha reunión hai pouco para informarme desta Dársena e todas as Dársenas de Galicia. Pensade que vamos a facer tamén, cando sepamos todos os protocolos das cidades, en Coruña, en Vigo e todo, cando temos ese informe, porque xa fixemos donde simplemente nos demos conta que eles están igual de verdes que nós neste principio. Pero, bueno, eso tamén lle serviu a eles, os que participaxedes nese foro, eso tamén lle serviu a eles para pensar, porque gracias ás vosas preguntas, moitas veces os propios xestores de turismo se foron dando conta de, pois non había caído, porque, claro, non sempre temos contemplado todas as estructuras. E por eso, eso é máis importante. E vamos a intentar facer despois tamén outro protocolo onde todos os xestores de turismo nos van a informar da normativa que queren aplicar, que queren ou pensan aplicar ou poderían aplicar nas súas cidades. Pero non van ser tan estrictos como
deberían ser en certa maneira. Polo tanto, nestes momentos, para Santiago, para Dársena, non existe ningún protocolo de horarios de chegada, de saída, para evitar aglomeracións, senón. Na reunión, eu plantexei esa problemática, dixeron, que van a traballar en todo eso, e posiblemente é fácil de xestionar esos accesos, e tan pronto este todo elaborado, eso se comunicará a todos os interesados. Pero non nos preocupe. O importante é eso, que pensade que en todas as redes sociais das cidades e todo, estamos continuamente facendo publicidade para estar o máis informados posibles. Por eso, non esperedes, porque non é viable. Non esperedes a que vos envíe un email diciéndose, voy a hacer este curso de non sei que, porque non é viable. A nosa labor, díxenos sempre, desde o principio, debo dicir desde abril, é formarse e informarse. Ir buscando, falando con outros compañeiros que vai saindo, que non vai saindo e todo, el boca a boca realmente pode ser máis efectivo que esperar, porque a mellor hasta poden chegar tarde, esperar a que nos remitan un email, porque moitas veces a mellor non teñen nin o noso email, para dicirnos, esta norma e tal. Por lo tanto, eso, formádevos e informádevos. Eso é o máis importante, sobre todo. Pero, por exemplo, no noso caso, sempre intentamos o máximo posible, de feito, bíchelo, en todas as redes sociais, en televisión, en prensa, en Voz de Galicia, Faro, que son as máis tiradas, sempre aparecen publicitado todo isto. Eso que intentamos, intentar chegar o máximo posible, pero todos temos que arrimar un poquinho o ombreiro para sair adiante. Eso é o máis importante. Por qué? Non me cansaré de repetir. Juntos podemos, ¿no? Entre todos vamos a poder co bicho, e vamos a poder co intruso, e vamos a poder entre todos. Non ten que ver ni de colores, ni nada de nada. Eso é unha guerra perdida, unha guerra que non ten necesidade, porque se non estamos unidos nós, pois evidentemente la unión hace la fuerza, eso sempre o dixo, e a desunión, sobre todo, a moita xente lle interesa que haxa desunión. Pero bueno, por eso, pois non sei que di Ricardo, gracias, moito respeto polos demais e por un mesmo, sentidiño, sí señor, eso que quería dicir, sentidiño Ricardo, penso que con estes dous ingredientes as cousas irían ben, teñen que ir ben. Lembrade, con isto remato, vexo que non hai máis preguntas, polo tanto, lembrade que imos facer de Galicia, temos que facer de Galicia, e a nosa obriga, como os mellores embaixadores de Galicia que somos, todos os que temos, por eso temos un carné que pon guía de turismo, guía de Galicia, porque somos enamorados da nosa terra, somos os mellores embaixadores, somos os que máis sabemos da nosa terra e os que mellor sabemos transmitir. Por lo tanto, entre todos, imos facer de Galicia un destino seguro e o máis importante, se falla un, fallamos todos. Lembrade que para todo o que necesitedes, dá igual se sodes membros ou non, estamos aquí. Tedes a nosa página web, guiasdegalicia.org, tedes os nosos enderezos, os nosos teléfonos, e o máis importante, así que, eso, loitade polo voso, vamos a loitar polo noso, sentidiño, eso, se falla un, fallan todos. Moitas gracias, e eso, ata a seguinte. Outra máis. Vémonos no foro este venres, lembrade, un foro de técnica verbal interesantísimo, todo gratis, todo gratis. Me lo quitan de las manos, estamos que lo tiramos, todo para vosotros. De verdad, gracias por formarvos